Estamos, David. Pois, boas tardes, benvidos e benvidas a esta segunda xornada do curso en xestión técnico-económica de explotacións gandeiras, organizado polo Campus Terra e impartido por Xan Puricán. Antes de nada, eu quero disculpar a ausencia de Monse Valcárcel, que é a vicerreitora de coordinación, que, bueno, que por temas de axenda de última hora, pois non puido asistir. Entón, no seu lugar estou eu, que son Pedro Rocha, que son técnico do Campus Terra, vinculado ao proxecto da Graixa do Campus. Bueno, quería roubaros 2 minutiños para contaros un par de cousas. Unha delas é que, bueno, xa sabedes que este curso nace dunha enquisa que se realizou en maio para coñecer cal era o impacto da COVID-19 entre o sector leiteiro, concretamente entre os gandeiros, e un pouco entre os resultados que recibimos, pois sí que destacou un por unanimidade, que foi o interese en formación en xestión técnico-económica, que tamén a raíz un pouco tamén da vosa resposta e do voso interese, pois sí que vimos que estaba avalada, non, un pouco a enquisa co resultado que tivo e co interese mostrado. Bueno, desde logo queremos manter esta canle de comunicación aberta. Entón, para eso vamos vos enviar unha enquisa nos próximos días, que sí que vos pedimos que cubrades con ganas, que realmente nos digades que o que necesitades, un pouco na línea de que a Universidade, desde o Campus Terra, sí que queremos saber por onde tirar para estar ao servizo un pouco do sector. Aparte desto, en relación á organización do curso, como sabedes, estás a emitir en directo vía streaming. Para os que estades do outro lado, que sepades que podedes participar a través do WhatsApp no número de teléfono que xa tedes. E tamén quería agradecervos o outro día o comportamento, o seguimento das medidas de seguridade, a vosa colaboración, porque a verdade é que resultou moi ben e que o que está caendo é de agradecer. Para os que estades aquí hoxe, a dinámica vai ser máis ou menos a mesma, así que, bueno, no mismo asignación de postos que xa estades, tamén nos descansos, nas intervencións, etc. E polo demais, nada máis, aquí sabedes onde estamos, tedes o noso contacto, e para calquera cousa non dubidedes en facernosla chegar. Pola miña banda nada máis, e deixo vos aquí con Xan, e, bueno, moitas gracias e boa xornada. Non podes quitar isto. Estamos a distancias de aquí. Bueno, entón, por a miña tamén boas tardes a alguna e a todos. Pola tarde, entón, a seguir este curso, toca unha primeira parte que é unha táboa redonda, donde traemos en vez de 4 a 3. Unha das persoas, pois, visto o tema virus e visto que ten xente maior na casa, pois non quixo arriscarse moito. Entonces, nada, é unha forma de darlle as grazas de todas decir eso. Pero bueno, pues contamos con outros 3 compañeira, que están pues traballando o tema de xestión de maneira distinta, ¿no? Todos e cada un deles. O objetivo desta tarde é, o sea, desta mesa redonda é darvos claves moi prácticas, ¿no? Esa é a idea de que veixades os que estades aquí e as que estades vendo vía vídeo, que vos dé un pouco a idea de como facemos isto, como funciona isto na práctica e na realidade, ¿no? De ali que é importante que unha vez que fagamos un pouco a introducción aquí na mesa, é importante que despois vos participedes con preguntas, reflexiones. É máis unha cuestión aberta a debate, non? Tampouco é únicamente unha cuestión de facer preguntas, tamén poden ser en base a
as reflexións, as cousas que queirades aportar sobre isto. E repetir tamén, como ben o dixo Pedro antes, nada vos impide, os que nos vedes pola rede, nada vos impide mandar algún comentario por WhatsApp, por escrito, e de cando en vez, pues, Pedro xa nos parará, si ve que tal, para, pues, meter os vosos comentarios, presentalos na mesa, ¿no? Cando a esa pregunta vos lembro, si vos queredes facer alguna reflexión, podedes quitar a mascarilla, vale? A máscara para falar, falando un pouco alto, e como temos que estar en vídeo tamén, o que faría é repetir a vosa pregunta. É unha forma de confirmar que efectivamente entendimos ben a pregunta. Non é por repetir, sino pues, é para a grabación, ¿no? Para que a xente, o sea, que non vos quedarse si me repito. Bien, temos para hora e media, 2 horas, é dicir, que temos un tempo largo para isto, de extendernos e de podermos entrar en bastantes detalles, ¿no? Ese é o propósito. O costume habitual é que na mesa redonda ou nunha táboa redonda o animador, o sea, o menda aquí presente, pois presente a xente, pero hoxe preferín facelo de outra maneira, e digo, é mellor que se presenten eles mesmos, porque así non metemos a pata e se presentan como é debido, ¿no? Entonces, voulles ceder a palabra aos tres, preguntándoos inicialmente pues, que vos presentedes a vos, por suposto, e que fagades unha rápida volta por lo que é a vosa granxa onde traballades, vale? Sin entrar ainda en detalles de xestión, simplemente presentar como é a vosa granxa para que a xente do público pues, teña un pouco unha idea de por donde andades vos e que se podan situar tamén, que non é igual, ben sabedes, non é igual pues, estar con unha produción de 400.000 litros que con unha produción de 5 millóns. Entonces, bueno, pues para ter unha idea de que de xente temos de diante. Se hai algún voluntario e alguna voluntaria, se nos designo eu, como que irades, facémolos en orden, bueno, do máis lonxe e empezamos por aquí. Non sei se está... Entonces, comprobades que está o botón, con que teña luz... o chivato encendido, vale. O encarnado está encendido e te des o micro relativamente cerca. Vale. Bueno, eu son Diego García, veño de Santa Comba, do Concello de Santa Comba. Temos alá unha explotación, sería unha explotación en convencional, sin, bueno, explotación tipo. Estamos actualmente con 230 cabezas en total. Estaríamos a día de hoxe estaríamos con 114 en producción, máis ou menos con 1.300.000 kilos de leite. Nada, eso. Superficie, ¿cuántos sodes? Correcto. Logo expláyome un pouquinho máis. Entón, é unha explotación familiar, o sea, somos 3 personas traballando, temos unha persoa contratada máis. Nada, actualmente estamos traballando en torno a 65 hectáreas de superficie, alternamos cultivos forraxeiros tipo erva ou mezclas de raigrases con leguminosas, e depois en verán alternamos con millo. E, bueno, temos a parte eso, temos fincas que só quedan que quedan con todo o ano en permanente con erva. Destas 65 hectáreas temos 30 hectáreas que son propias, as demás serían en aluguer. Pouco máis. Vale, pois Lupe. Bueno, hola, boa tarde. Eu son Lupe Prado, son da comarca da Terra Chá, en concreto a explotación está no concello de Vilalba, a parroquia Santa Valla. Dende o 2004 que naceu a sociedade, 4 socios, inaugurámola no 2006, éramos 2 explotacións familiares, 4 socios. Actualmente somos 3 socios traballando e un contratado por razóns de saúde.
A cabana completa a día de hoxe son 254 animais, dos que vacas adultas ou nais, quero dicir, entre as que estamos a muxir e secas son 158, 96 novillas, actualmente estamos muxindo a día de hoxe 139 vacas. Manexamos 120 hectáreas, das cales pretiño de 50 ou un pouquiño máis son de propiedade tanto dos socios como nosas, o resto é todo por aluguer. Despois a nosa forraxe fundamentalmente erva e habitualmente tiñamos millo, pero dada a visita do noso querido amigo Xabarín, pois estamos dende hai 4 anos sementando sorgo en vez de millo. Por esa razón, a alternativa son máis ou menos a día de hoxe temos 41 hectárea con sorgo. O resto é todo pradeiras permanentes, e temos un porcentaxe tamén de pradeiras permanentes, máis ou menos vamos tendo sobre 50, e despois temos o que se chama o prado vello ou a erva do país ou así, bueno, onde temos tamén erva seca, é a nosa principal forraxe. Non sei, así que máis contarvos, por contarvos así. Así está ben para entrar. Bueno, decirvos que, aparte de ser SAT e con esa cabana, estamos en convencional, confinado, como comentabas outro día. Vale, pois pasamos ao último. Boas, eu son Xosé Luis Fernández Segade, son de Arzúa, tamén son o titular dunha granxa familiar. Eu levo desde o ano 2008 un ecolóxico. Traballamos ali 2 persoas, eu máis un empleado que teño, bueno, a axuda puntual así da familia. O que pasa que, bueno, xa son persoas maiores que ainda axudan bastante, pero bueno, non tal, a tempo completo somos 2 persoas. Vacas, bueno, animales en total na granxa a día de hoxe hai 75, das cales 55 son vacas adultas e o resto é recría, bueno, mas hai un semental polo medio. A día de hoxe ordeñanse, muxense 45, e a produción anual sobre 300.000 litros, 300 e pico, a superficie forraxeira, bueno, pois en torno ás 50 hectáreas das cales todas están a pradeiras, excepto unha pequena parte que semente un pouco millo para complementar nas épocas de pastos solamente, metelle un pouquiño millo, pero bueno, é unha cousa así un pouco puntual, é dicir, o cultivo de millo aproveitando para renovar pradeiras bueno, non é unha produción para alimentar en base a o gando. E das 40 hectáreas restantes fan pastoreo nelas en todas, aínda que hai moita dispersión. Eu teño as propiedades moi dispersas, aínda que están na mesma parroquia, e faise pastoreo nelas. O que pasa é que as fincas de máis lonxe aproveitanse un pouco máis para vacas secas e novillas, e uns cortes de ensilado tamén o ano. É pouco máis a única diferencia, que desde 2017, bueno, estamos ali tres granxas en común intentando levar adiante un proxecto de transformación. Temas de xestión, isto de momento non nos repercute nada, o único que nos dá é gastos, pero bueno, no futuro esperemos conseguir os obxectivos de dar metida a produción por aí. Como é pouca produción, pois é un pouquiño máis fácil que por exemplo, os compañeros que teñen unhas producións moi grandes. É pouco máis. Temas de xestión, por iso enlazando un pouco, eu levo desde que me incorporei no ano 2000 facendo xestión, desde o 2007 creo que con Xan, se mal non recordo,
E, bueno, eso, despois xa imos falando sobre a marcha. Creo que non queda así nada... Pois está ben, facilitas as cousas, entonces, para facer as transicións. Pero se cadaremos seguir a mesma orde, se vos parece. Entonces, ahora sí que vos preguntaría a cada un de vos que describa un poquinho, ¿no? Como entende a xestión, como é a xestión na súa casa, como o facedes, e que vos explayades un pouco sobre este tema. Empezaste entón, Diego, sí? Vale. Bueno, eu supoño que daqui dos tres ponentes eu serei a xestión máis light, porque eu empecé no ano 2015-2014, empecé en base ao proxecto de fin de carreira que iba a presentar. Fixen un estudio económico da miña explotación de cara a esta idea de ir introducindo a xestión pouco a pouco, porque era unha cousa que sí que me parecía interesante. Non é fácil obter datos económicos dunha explotación normalmente, así que intentei empezar a incorporar o tema este. En base a eso, bueno, o aprendido na carreira, intentei crear un pequeno Excel local me permitira levar un pouco un rexistro de gastos e ingresos e facer as contas no día a día. E o que fixen foi, bueno, cada vez ampliando un pouquiño máis o tema. De feito, chegamos ao día 12 que intentei introducir ainda un par de detalles máis. Faltan ainda cousas que ir mellorando, tipo incorporar amortizacións, xa quería incorporar tamén valores de stock para levar o tema dos stocks tamén dándolle un valor económico. E foi un pouco como empecé no tema este, no tema da xestión. Vale, Lupe? Bueno, pues agora escoitando o compañeiro que te dicía, así son o máis lai. A verdade é que eu son filla de labregos e aínda que durante moitísimos anos non tive nada que ver co agro porque me dediquei á hostelería, pero a miña parella xa tiñan explotación na casa e aínda non dedicándome directamente antes de casarme, porque me incorporei no 97, xa parece que me motivaba este campo e o tema da xestión. E agora, escoitando o compañeiro, pois me lembrei que xa no ano 92 fixera un curso ali en Vilalba, bueno, pois un pouquiño de cara á xestión de empresas. E, bueno, eu dado os estudios que teño, que non é máis que un graduado, pero que si xa, bueno, pois me gustaba o tema da xestión, aínda que os números non é que se sabe, pero si, os coñecementos. E unha vez incorporada, durante moitísimo tempo, tendo explotación familiar na casa, eu acordo cubrir durante moitísimos anos, eu chamaballe soaxe, que eran aqueles cacho folletos, e durante moitos anos os cubría na casa, xa, bueno, pois tendo inquietude no tema de xestión. E despois, unha vez fixemos a SAT, bueno, pois quedou como entre que é unha novedade, o tema de obras, unhas fortes inversións, familia nova e outras cousas que se meten polo medio. Parece que quedou así como un pouco apartado o tema de xestión no que na SAT, pero xa dende hai anos podo decir que ao mellor a partires do 2000, nos inauguramos no 2006, ao mellor desde o 2009 2010, bueno, pois por parte do nutrólogo que temos na explotación, empecé a mostrarlle así un poquinho de inquedanzas, porque el xa traía, bueno, pois cousiñas que despertaban esa curiosidade, non, de facer xestión e ver, bueno, pois a min que se me dá moi mal, e os parte dos que me coñecen, o tema de
de todo o que ten que ver coa informática e iso, que non o manexo moi ben, todo tal, sí que eu cubría dende anos nunha axenda todo aquilo que entraba e saía de gasto, de inversión e todo eso. E eu pasaba yo a final de ano ao nutrólogo e íbamos facendo, bueno, pois, cálculos e para ir vendo. E, bueno, afortunadamente, eu si o digo, hai 2 anos traballa con nós unha rapaza que xa outro día presentei, tamén con inquedanzas e bastante formación. Ela é enxeñero agrónomo e xa isto tamén lle tiña curiosidade. Ela afortunadamente manexa moi ben o que son programas e por aí, entón xa decidimos meternos nesta lista deste programa que manexa o noso nutrólogo para xa facer xestión nos dende a nosa granxa. Entonces instalamos o programa xa con datos, levamos moi pouquiño porque a compañeira hai 2 anos que está con nós, empezamos o ano pasado e tamén, bueno, tuvemos solo o programa este sí que o noso nutrólogo xa tiña máis granxas metidas nel e entonces o noso primeiro curso de formación que tivemos foi no mes de novembro do ano pasado por parte do programa de xestión, donde iban ampliando máis campos para ver máis cousiñas e máis curiosidades que podían ser interesantes e das cales, bueno, pois nos vídeos que vimos xa vemos que sí, nos que estivemos vendo estes días. Bueno, iba a ser unha segunda xornada de formación en marzo, pero agora estamos así como estancados polo problema da pandemia. Pero decir que nos parece interesantísimo o tema de xestión, máis que nada a hora de tomar decisións, bueno, pois de calado. Sobre todo xa non naquelas que faigamos que nos leven cartos, por así decirlo, sino tamén naquela organización que no día a día pode facer máis rendibles ou menos as nosas horas de traballo. Bueno, o primeiro contacto que tuve con a xestión foi aquí na escola. Eu estudo aquí na Politécnica e, bueno, desa primeira asignatura eu tería 20 e poucos anos de feito había esa propia asignatura que era a xestión da empresa agraria. Despois, ainda sendo eu estudante aquí, miña nai, que eu accedín, bueno, miña nai accedín á granxa que rexento ora a través dun cese anticipado dela. Miña nai sí que se incorporara nas axes que falaba antes Lupe da cooperativa, pero bueno, a experiencia con aquelo foi nun principio relativamente cativa, foi ruín porque ao fin daquelo era coller a subvención da Xunta e os resultados daba igual. Entón non había unha rigorosidade nada boa, mas eu intentaba cubrir as fichas o mellor posible, pero bueno, unha cousa mal feita non te leva a nada. Pero si, ao mesmo tempo, de todas as maneiras, o de empezar a manexar datos que mes a mes ou casi día a día, que non é tanto, pero bueno, mes a mes, vimos decirlo, faite ver e coller unha rutina de traballo que, bueno, que quero dicir, que tes a mellor un pouco máis de visión empresarial que un granxeiro tipo daqueles anos. Estamos falando dos anos 90, 95, 96 máis ou menos. Entón, bueno, da xestión eu xo vin como unha ferramenta imprescindible para xestionar calquera empresa, ainda que as ganaderías o de empresa ao mellor ás veces quedase nos grande ou parecenos que non vai un pouco con nós, pero bueno, entran unhas cousas e salan outras, ao final é como calquera outra empresa. E bueno, aí foi o principio da xestión. Despois, aquela, cando accedín eu, miña nai xa parou o tema da xestión, pero bueno, eu segui uns anos un pouco polos estudios que cursara e tal, facendo un pouco a miña maneira,
que pasa? Que creas uns vicios que moitas veces se alguén desde fora non xos corrige ou non xos di, non é que fagas mal, pero bueno, suponche eso, ter uns vicios que a mellor por ti solo non te das de conta. Entonces desde ese ano 2007 xa conocíamos a Xan e trasladamos un pouco ese traballo, polo menos o análisis de datos, a recollida tal tamén a vai facendo, pero bueno, facilitamos nós que a recollida de datos, sobre todo económicos e forraxeiros e todo eso, pero despois, si, a evaluación que che fai, pois bueno, pois son xa 2, 3, 4 personas a debater sobre uns resultados. O bo que ten, ainda que non lle vou facer a pelota, pero bueno, o bo que ten que xa ten un grupo relativamente moi diverso e moita xente, entón xa non é o debate de 2, 3 personas, que é o debate de casi 50 personas con multitud de opinións, con multitud de casos. Eso para min é o máis enriquecedor, e desde logo que sería impensable hoxe deixala de facer, para a toma de decisións, para análisis de onde comete os fallos, para moitísimas cousas. É dicir, non se pode andar por aí adiante sin saber exactamente onde se che vai cada céntimo dos que entran e dos que salen, porque tampouco non son aquí un sibarita que hai que ter todo medido, pero no século XXI eu creo que ademais agora que as ferramentas informáticas onde podes ter todo na palma da mão e botar un vistazo tal, non é excusa para non o facer, ou para pasar datos ou para o que sea, pero bueno, supoño que centraremos un pouco máis despois é iso, é dicir, os principios desde a escola e despois no traballo día a día de granxa, tamén da mesma maneira que muximos, creo que muximos todos, somos todos de leite, pois ao final non deixa de ser, pois non todos os días como muxir, 2 veces ao día, pero bueno, xestión xa a mellor unha vez a semana, ao mes, unha serie de facturas ou de cousas, ilas poñendo e ilas preparando. É un traballo máis, é dicir, un traballo máis que tamén dá os seus resultados según o que te involucras neles. Se faz mal, a mellor eche tamén non o facer, pero facendo a cousa, facela polo menos medianamente ben. É pouco máis tamén. Vale, pois está moi ben, xa poquinho a pouco imos entrando no tema. Vou aproveitar unha percha que me lanzades os últimos dous, xa que falastes das axes, non? Para os que non o coñecedes, que polas caras novas de xente nova entendo que non o coñecedes, o programa de axes foi unha cosa montada no seu momento pola propia Xunta de Galiza para coller datos das granxas, datos económicos das granxas da Galiza e facer análisis de como está o sector. Estaban recollendo datos de unas 500 granxas por aí, que despois depurando datos se quedaban con unas 300 e pico, e con eso analizaban o que estaba pasando no sector. Non dadevos conta do potencial que ten isto a hora de facer políticas agrarias, non? Quen levaba isto era unha persoa de equipo do Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo, que cando se xubilou pois acabou o programa e xa está, e estamos sin datos, non? Dende entón. Entón, simplemente para decir que tiñamos unha ferramenta e se la cargaron, para entendermonos, e agora pois a ver si se recupera eso. Digo eso por algunas cousas das preguntas que hai despois tamén de xente que pregunta sobre algunos datos e tal, volveremos sobre ese tema. Bien, ese apartado terminado, propoño que entremos aínda un pouco máis a fondo. Si vos fixades ben, temos realmente 3 perfis distintos de xente, que era un pouco a pretensión. Unha persoa que está facendo a xestión pois pola súa propia experiencia como lle dá a gana, non? Aínda con formación detrás, etcétera, pero digamos de forma moi independiente. Unha segunda granxa donde temos unha xente que estaba facendo máis ou menos as cousas desta maneira e poquinho a pouco vaise incorporando a unha maneira de traballar un pouco máis uniforme co apoio de outra xente que está facendo isto na súa granxa tamén. E temos o último caso que é xa directamente estar metido en un grupo de xestión donde pois teñen apoio de
bueno, pagan apoio, perdón, dun personal técnico para facer ese traballo de análisis, ¿no? A outra persoa que iba a vir tamén estaba nesa situación con outro grupo de xestión que eu creía que era interesante que non se presentase únicamente o traballo que faigo eu para ter máis diversidade, pero bueno, pois non pode ser. Entonces, para entrar máis en detalles, eu agora que vos vou a pedir a cada un é que nos expliquedes un pouco máis xa no día a día dúas cousas. Por un lado, non, unha cosa primeiro, como utilizades os datos? É dicir, que facedes con eso? Que tipo de decisións tomades, incluso con casos concretos de decisións que tedes tomado no longo ou no curto prazo, como decías ti antes, exemplos de decisións que tedes tomado porque tiñades datos de xestión que posiblemente sin eses datos de xestión pois o mellor non tomaríades esa decisión, non tomaríades outra decisión, non? Bueno, que nos plantexedes un pouco como a través de algún exemplo ou de varios exemplos, pois como utilizades isto. E seguimos na mesma orden, se queres, Diego. Vale. En canto a tema de decisións e uso destes datos, a ver, eu a verdade é que levo relativamente pouco tempo no sector. O que son as grandes inversións da miña ganadería, o sea, non as pillei xa. A única estrategia que sí que se tomou no seu día en base a datos e de realizar as pertinentes contas e demais, bueno, foi unha estrategia da miña explotación de non, o sea, de intentar externalizar o que é a maquinaria agrícola. Así que nese caso sí que se fixeran os cálculos, de feito foi cando estaba realizando o máster aquí na Escola Politécnica. Bueno, así un pouco un método que propuxera Xavier Bueno, que era un profesor de aquí da escola. Eso sí que fora unha cousa que fixera atendendo a creando cunha tabla de feito que nos pasara el, un pouco para ver se compensaba ou non centrarse na compra de maquinaria agrícola ou non. No noso caso, eu despois de facer as cuentas cheguei á conclusión de que non me era tan rentable e tomáramos a decisión eso de externalizar. Pero bueno, de cara ao futuro eu que sí que estaba intentando alimentar esta táboa de Excel con datos e tal, de cara a en 2 anos ou 3 sí que imos ter que afrontar outra inversión relativamente grande. E a idea era eso, de ter datos de 2 anos ou 3 polo menos para contar con datos de varios anos para facer os cálculos despois de cara a esa inversión, de se vai a ser rentable ou pausalos. Podes detallar un pouco máis como verías eso? Ou é meterte xa en moito fregado? A ver, en principio agora mesmo estamos xustos de animais. A idea principal iba a ser a construir 2 naves, unha para a recría e outra para vacas secas e demais. É un pouco a idea é eso, unha vez que teña datos, eu que facía, que tamén se o fixen no proxecto no seu momento, con eses datos máis ou menos ves se nun futuro depois vas a poder amortizar esas inversións. Eu no proxecto plantexara como a 3 alternativas distintas, para poder, o sea, a plantexar a parte de facer eso, alternativas de ao mellor se cara baixar un pouquiño o ritmo de crecemento ou invertir noutras cousas. E pois o que facía era crear como escenarios, de crear un escenario ao mellor un pouco desfavorable, de un escenario de caída de precios de leite, a xogar tamén cos precios dos concentrados e das materias primas, e vou vendo neses escenarios como se podría comportar estas inversións. É un pouquiño que, o que tiña pensado facer, así a futuro. Ope? Sí, bueno, eu aquí teño que dicirvos, somos unha SAT. O outro día escoitábache na túa presentación cando xa ves de familia
que ao mellor a visión dos teus antecesores teñen unha, os que vimos atrás temos outra, bueno, pois na SAT tamén pode pasar. Entón, nosotros decirvos que ali no que no entorno fomos a primeira SAT de dúas familias, de dúas granxas familiares. E a veces, bueno, meteste en proxectos. Eu sou unha persoa moi ilusionante, a verdade. Bueno, o mellor, como se di aquí no noso entorno, o mellor moi tirada pa diante, pero si moi ilusionante. E eu, dende sempre, en todas as veces que me toca dicilo, e sempre o defendín, como en todo, para estar nesto necesitamos moitísima formación en todos os campos, e formación tamén á hora de desenvolvelo e nas maneiras de pensar. Entón, empezamos este proxecto, bueno, pois, por que fixemos a SAT? Bueno, pois inicialmente porque ao mellor queríamos, xa non sei se era rentabilizar, senón ao mellor cambiar un pouquiño e mellorar un pouquiño a maneira de como vivimos no día a día. E iso conleva, bueno, primeiro a que cando nos asociamos teñamos claro que camiño vamos a seguir. E no noso caso, ao mellor esquecímonos deso. Nos fixemos un proxecto que tamén, quero decir, ao mellor non era ou non debería de ser xa o inicial, porque, como todo, os mundos van cambiando e tamén te vas adaptando. Pero digo isto por qué? Porque cando facemos unha sociedade e non entre familias, senón entre veciños, aínda que nos coñecemos e xa colaborábamos en traballos, por así decilo, externos de ensilados e por aí, ao mellor non tiñamos tanto en conta a nosa maneira de pensar. E por que vos digo isto tamén? Porque como SAT somos 2 homes e 2 mulleres. E xa maioritariamente aquí hai homes, sabedes o que me quero dicir. Uns poden inclinar as inversións por un lado e as mulleres ao mellor por outro, e entón aí chegar a un punto medio, e inicialmente iso tampouco tivemos en conta. Entonces foi ir dando saltiños e ás veces embarullándonos en cousas que logo teñen as súas repercusións. E por que digo isto? Porque, como ben falaba aquí o compañeiro, el tamén ten en conta as fatalidades que nos poida dar. E cando vamos a unhas inversións dunha envergadura e ao mellor non tendo en conta outros factores e, ademais, do que estuvo pasando non só co que temos que contar sempre os que, bueno, pois temos algo do que dependemos de outros, desafortunadamente, porque non temos aínda a día de hoxe nada que ver, que como, por exemplo, o prezo da nosa materia, non? O que nos van a pagar por ela. Bueno, pois, pero, ademais, bueno, pois déronsenos outras desgracias, por así decirlo, porque sí que xa foron a niveles personais, entón houbo enfermedades moi graves na nosa sociedade, donde tamén parece que te desencaixas, baixas e a ruta a seguir parece que se desmorona un pouco, coincidindo tamén neses momentos onde hai unha grave crisis económica e tal. Entonces, bueno, aí é cando te decatas da importancia de poñerte moito en xestión e tomalo máis en serio, porque aínda que a min persoalmente me gusta moitísimo, era como que estiveches inmersa noutras cousas e isto parece que... E aí é onde a toma de decisións por falta deste coñecemento foron moi equívocas, porque despois o tempo che vai dicindo. Entón, agora, a día de hoxe, porque xa
despois de haber sufrido todo isto e chegar casi abaixo de todo, e estou dicíndovolo aquí, estivemos a punto de perdela, a explotación, porque non dábamos frente ao que habíamos invertido para foron un cúmulo de cousas. Por iso tamén, cando vía os teus vídeos, reflexionaba moito no deste tamén descoñecemento de cando pedimos préstamos, hai que pagalo rápido, porque isto de que o veciño sepa que aínda estamos pagando as deudas, sabes, son cousiñas que, bueno, que logo vas retomando e poñéndote. Isto tamén merma todas estas situacións no que é a convivencia, porque cando as cousas están tan... Nosotros sabemos polas nosas casas que nos pasa, cando estás nunha sociedade, pois tamén parece que eso se tensiona. Bueno, por que saco isto? Porque hai aquí moita xente xoven e non ten que dar medo se estades pensando en asociarvos, porque sigo pensando que dunha maneira ou doutra, e para o que o quexemos, eu creo que é única, unha das ferramentas básicas para que o agro volva adiante. Porque claro, cando falamos de calidade de vida e de tal, pero non debe de darnos medo sempre cando sexamos claros, nos formemos e teñamos en conta tantos conceptos, non o persoal, sino que máis conceptos para levar isto adiante. E unha destas canles ten que ser a formación e moi importante o tema da xestión para a toma de decisións. Nós creo que esa barreira, porque xa a media de anos dos socios, eu son na que estou activo a máis vella e teño 51, a miña socia a máis nova e ten 46, quero dicir que tamén os anos e a experiencia tamén, despois de ver todas estas devanques, pois tamén che fan enfocar as cousas de outra maneira e todo aquilo que recolles e todo aquilo que tal tamén enfocalo de outra maneira. Porque agora nos aferramos máis á necesidade de xa ter presente o da xestión, porque xo digo, non só naqueles números e naqueles marxes netas das que tanto se fala hai que ver, senón na decisión do día a día e naquelas cousas as que tantas e tantas veces non temos en conta, donde invertimos e ni siquiera nos decatamos se ainda a día de hoxe, despois de tantos anos, as amortizamos, pero témolas aí. Entón, e digo isto porque agora estamos, bueno, pois nunha toma de decisión en canto ao tema da recría, e non quere dicir que non teñamos pensado poñerlle teito a isto, claro que temos pensado poñerlle teito, porque cando tes uns anos, pero sí que no xeito de traballar. Entón aí estamos, bueno, pois dándolle forma, tendo datos para ver se esta decisión, tendo os anos que temos e despois do que nos pasou anos atrás, poda ser unha boa decisión ou non, ou como enfocala. Vale, xa temos outro exemplo máis. Bueno, vamos a ver, a pregunta era que me aporta os datos de xestión. O primeiro que fago, ou facemos casi todos, é mirar a marxe neta. A ver que vai unha marxe neta positiva, bueno, pois xa parece que respiras de outra forma, pero bueno, ao final é un pouco, resumindo todo eso, é mirar a marxe neta, pero bueno, como tes moitos datos ao largo dos anos, uns anos hai máis marxe, outros anos hai menos, entón o que intentas é por revisar eses datos e de ver este ano porque tuvo menos marxe co anterior, problema sanitario, inversións tal, etc. Entón vas traballando sobre unha base. Os modelos que falaba Diego antes
claro, tes moitísimos datos da tua propia granxa, da tua forma de traballo, eres capaz de anticipar casi resultados, aínda que te podes engañar, e bueno, e non pasa nada por engañarse, que unhas veces acertas mellor, outras en peor, pero eso de ter os datos é valorar. Para as inversións é moi aconsellable. Moitas veces eu aí discuto moito co xestor, moitas veces totalmente ao contrario do que ao mellor che faz totalmente ao contrario do que che recomendan os datos que tes. Pero unha vez que fixeches, tes que ter, aí está o tema de que tes moitos datos detrás para saber corrixir ou adaptar esa inversión, ainda que non fora tan justificada, adaptala ao teu. Tamén decía Lupe, ao mellor, claro, no meu caso son eu solo, consúltalo coa familia e tal, pero bueno, é moito máis fácil. Nas sociedades tes que é decisión dos socios todos, uns ven dunha maneira, outros doutra, ese é un problema, pero bueno, sempre hai que tirar ao intermedio. Entonces, o que vou eu, que ainda que os datos, ao ter moitísimos datos detrás, é moito máis fácil tomar as decisións e ainda que te engañes, correxilas ou adecualas. O tema da maquinaria, por exemplo, que falou o compañeiro, se tomaches a decisión de comprar maquinaria ainda que che sea unha decisión que che fai perder algúns cartos ou que non dá a rentabilidade que pode dar contratala de fora, pois unha vez que a fixeches tens que coller e facela traballar, ou se non vende desfaite dela, que non che estea creando máis problemas, e punto. É dicir, esas decisións que parecen aquí moi simples de tomar, se non tes unha cousa detrás que te respalde para tomalas, pois vas a estar ao mellor arrastrando durante anos e anos e anos unha inversión, pois unha vez que tes feita, pois intentas rentabilizala, que non tiña que ser xa sempre así. Pero bueno, se te engañaches, pois polo menos vai che levar uns anos, pois corrixo, pero bueno, xe che digo, o importante é eso, as decisións vou ir ao moi simple. Vamos a ver, o que decía ao principio de marxe neta, o que quero é ter canta máis mellor. Entonces, onde teño os fallos? O tema sanitario, que fixen mal a intentalo. Gasto moito na recría, por que? A ver, onde está o problema? Cal é o que estou facendo mal? Teño moitísima maquinaria, ten que traballar e darme un rendimento, senón desfágome dela. Gasto moitísimo en pienso, a ver como dou correxido eso. Os pastos non os aproveito ben, pois teño un gasto forraxeiro importante na miña xestión, a ver que é o que pasa, porque fago. É dicir, son moitísimas cousas que ainda, e como son moitas, vas te engañar en algunhas ou moitas delas, e vas acertar tamén en algunhas e en moitas, pero claro, son moitos datos para ter monitorizado a granxa e sabes atallar. É dicir, ao mellor moitas veces falamos dun céntimo no litro de leite, e parece unha cousa que, bueno, sobre todo os que estamos en ecolóxico, que temos, por suerte, nestes últimos anos un precio moi bo, entonces pasamos moito deso, ao mellor, un céntimo non significa nada, pero dar correxido ou ganado un céntimo, pois xa supón un gran logro. Xa prácticamente a mellor con un céntimo ou dous xa pagas o servicio de xestión sin problema ningún, ou outro. É dicir, son datos que utilizas día a día para a toma de decisións e máis para corrixir cousas que faz ben, que faz mal, que eso, un pouco por aí. Bueno, eles falaron xa moito, entonces casi vos paso a pelota a vos, non vexo todo o mundo. Sí, así sí. Vos paso a pelota a vos, si queredes preguntar, facer alguna reflexión, alguna aportación. Non sei se no WhatsApp hai algo. Sí. Bueno, vamos deixar primeiro a sala e despois se non hai, pois acudo a ti. Ben sabedes que non comemos a ninguén, o sea que... Quedou vos todo claro? Dalle. No día a día, no teléfono de xestión, cal é a actividade que máis vos consta facer? Todo isto que recoller os datos ou pasar o programa de programa? Vale, repito como decía antes, ¿no? A pregunta
es que describades un pouco no día a día como que é o máis complicado para vos cos datos, non? Si é meterlos, analizar no vosso traballo de xestión, que sería o máis complicado? A ver, no día a día eu basicamente o que facemos é, bueno, a xuntar as facturas, pasalas ao Excel e tal. O que máis tempo me leva un pouquiño, porque nós tamén levamos, bueno, porque ti ao final o que intenta sacar é datos como os costes por vaca ou demais. E o que intentamos levar son os datos da cabana actualizada tamén. Todos os meses temos que introducir. E o que casi máis tempo me leva é iso. O de buscar e facer é que non me sale a palabra, pero bueno, o censo. Facer un censo actualizado todos os meses. Eso sí o que máis. Porque o que é tema de facturas, e ao final eu actualmente estou dedicando máis ou menos unha horiña a semana ao tema de xestión para ir alimentando Excel e tal. Ese chío non é unha cousa que che saque moito tempo no día a día. Nas campañas é verdade que ao final estamos atentos a 1000 cousas e, bueno, tens que buscala, pero o resto do ano non é algo que nos quite alá moito tempo. Okay. Bueno, eu son privilexiada, teño que dicilo, porque xo dixen antes, teño unha persoa, está aquí na sala, que manexa moi ben, encima, bueno, pois, ao ser mulleres, somos moi polifacéticas. Non quero desprezar a ninguén dos que está aquí, pero as mulleres somos moi polifacéticas. Pero sí que o estar máis tempo na granxa, aínda que tamén vos temos que decir que facemos tamén traballos co tractor, nos menos porque non sacamos purín, por exemplo, nin vamos tal, pero sí que facemos aquelas pequenas cousas. Entón, levámoslo ben porque temos repartido o traballo e procuramos organizar o traballo de semana en semana. Pero ese tempo da xestión faise todas as semanas. Quero dicir, como habitualmente somos 3 persoas ali dentro para facer máis cousas que non solo muxir, pois aínda collendo ese tempiño libre, porque cada unha de nós das 3 collemos unha tardiña libre pola semana, nesas outras 2 que nos quedan, sí que nunha delas pois decidimos que mentras 2 muximos, unha, neste caso, habitualmente é Carolina do tema de xestión, que está aquí na sala. Despois porque manexamos máis programas, non? Pero no de xestión sempre é ela, sempre ela que mete datos. E procuramos, bueno, pues, telos e ir comparando, porque dentro dese programa de xestión, como colaboramos con máis granxas, si que despois trimestralmente vamos vendo comparativas con outras granxas similares á nosa, donde vamos tal, e tamén, aínda que só levamos ano e medio vendo xa datos máis ou menos reais, si que xa vamos vendo semanalmente, porque despois, bueno, neste caso, que vamos xa algo máis de metade de ano, si que vamos vendo xa as diferenzas co ano anterior. Entón xa nos dá máis marxe para ver, neste caso, podémoslo dicir tamén, naquelas melloras que afortunadamente estamos tendo este ano en comparación do ano anterior. Despois tamén, como xa digo, manexamos máis programas, pois temos outro paralelo donde xa nos dá características máis do que a produción real, non só polos datos que temos de control leiteiro, sino que xa levamos, isto sí que xa levamos moitos máis anos traballando con el por parte do
do nutrólogo, e entonces xa vamos vendo tamén como nos vai a media de produción real, donde vamos tendo as curviñas arriba ou abaixo, e máis ou menos tamén o custo e as diferenzas que pode haber, e no que ten moito que ver a alimentación e a forraxe que nos facemos. Entón, claro, aí podemos decir que sí que temos esa marxen de traballo bastante continua. Bueno, pois por esa razón temos unha persoa que colabora moitísimo, que axuda moito, e levámoslo ben. Podemos meter datos semana a semana, aínda que despois o que vemos, claro, lóxicamente a longo ou a menos prazo. Eu son moi deixado para os papeles, pero, bueno, durante unha época que estou en estimación directa, había que leválo de forma trimestral, e o víspera de tal, pumba, 2, 3, 4, 5 horas, 10, facían falta. Polo general, o de xestión, un ecolóxico, bueno, non é debido a estar en ecolóxico, ou sí, temos a obligación de levar un caderno de campo tamén, onde hai que anotar moitísimas cousas. Entonces, procuras unha vez ao mes tan sequera darlle unha voltiña, e de paso ordenas as facturas, apuntas así 4 cousas, non supón moito coste. O de pasar datos, como eu teño contratado, pois pagolle este. Pero, bueno, o ideal sería mínimo media hora a semana, pois tan siquiera, pero, bueno, se digo, a mellor é 1 hora ou 2 ao mes, non o sei, porque non o contabilizo, sempre a última hora, por deixadez. Cada vez gustame menos, pero, bueno, é así. Contestaron? Sí? Máis intervencións? Bueno, dalle ti entón. Pois é verdad. Pois o primeiro que temos é unha felicitación, porque nada, comentan desde aquí que Lupe, que, bueno, a considera moi valente por intentar explicar algo que pasa en moita SAT, que xuntarse para os negocios nada ten que ver coa amistade, que é difícil moitas veces de decir. Entonces, bueno, está comentado aquí por varios compañeiros. Despois, Ana, que apunta que ademais de polifacéticas tamén as mulleres tamén son multitareas. Non teño nada contra os gandeiros, pero que quede claro. E despois fai a pregunta de como se pode animar a xente nova, os que teñen relevo na casa, para que entren na toma de xestión. Porque, bueno, polo menos na súa casa, na nosa experiencia, non lleven interés os pequenos, a xente máis nova. Ana, pelota no vosso campo. Bueno, aí tú. Para ti es novo. E non me considero novo, claro. O sea, pero sí, non sei, a verdade é que intentar involucrar así a xente nova, a ver, eu creo que hoxe en día o noso traballo é un traballo xa cunhas condicións e unhas características un pouquiño mellores, digamos. Eu vexo un traballo hoxe en día como outro calquera, co incipiente que además estamos no mundo rural, que para min é moito máis cómodo de vivir, ¿no? E o de ir introducíndoos no tema da xestión, a ver, é que non sabría decir como introducir a xente nesto, pero máis que nada como eso, como unha forma de traballo, de empezar a levar unha explotación dunha forma xa máis moderna, máis organizada, ¿no? Que eu creo que cando te involucras no teu traballo e dedicas pos corazón e tal, o sea, acabas querendo estar aí. E eso, además ves como vai crecendo unha empresa que sempre que a mí polo menos dame unha satisfacción ver que vai unha empresa que foi legada además por os meus pais e os meus abuelos, e dache como a satisfacción de ver como crece, de intentar axudarlle para que continue adiante.
pero non sabría máis. Bueno, pois como muller, como nai, que por certo teño unha parexa de fillos e non lles gusta. Pero primeiro, o que me parece fundamental de todo, e o digo porque vexo moita xente moza, ten que gustar. Isto máis que velo como un traballo, temos que velo como unha forma de vida. Unha forma de vida moi digna. Primeiro, porque non só estamos sacando un ben para vivir del, sino que encima estamos coidando do de moitos. E iso xa ten que, bueno, eu que son moi ilusa nesto e me gusta moito o que fago, isto xa, primeiro eso. Si non gusta ou non está claro, entonces aí, con todo o vulnerable que é o noso traballo, de para arriba e para baixo, mellor reflexionemos sobre isto. Pero despois de que haxa relevo, que haxa xente moza, que é o importante para que isto vai adiante, e esta pequeniña introducción que estamos facendo ao sector novamente, que se retoma, importantísimo, eu creo que é a ferramenta das ferramentas máis válidas que temos que ter. Entón, si alguén ten relevo, o primeiro, que esteñan convencidos de que o relevo quere seguir para adiante. E eu creo que se o relevo quere seguir para adiante, a xente moza xa sabe, ou debería de saber, da importancia da xestión. E, sobre todo, encamiñala para a toma de decisións. Non simplemente, como comentaba antes aquí o compañeiro, que se mire a marxe neta, senón para a toma de decisións, porque iso será o futuro a seguir. Que ainda facendo xestión nos equivocamos, pois claro, pero se non probamos, tampouco non sabemos. Entón, a día de hoxe, e como vai encamiñado todo, eu creo que é das ferramentas máis válidas. E senón, bueno, pois xa o vimos. A encuesta que se fixo en maio, pois a xente o que pedía era formación, por algo será, non? O da xestión eu creo que é un complemento imprescindible e cada vez máis. En calquera tipo de empresa, pero na nosa como non. E iso tamén, por así decilo, adornaría tamén a nosa forma de vida, como é, bueno, traballar no rural, disfrutar, como ben dicía aquí o compañeiro, do noso entorno, san, ou intentar, cando menos, que sexa o máis san posible. Eu vou intentar poñer dous exemplos, a ver se, porque son verídicos que teñome pasado xa, e a xente nova, cando lle falas, eu ainda son un chaval, pero bueno, cando lle falas desta maneira, quédanse ca copla e ao cabo dos anos recordancho. Unha, tema de tractores, porque todo Dios sabe canto tempo lle leva arar unha hectárea con un cuatrisurco e tractor de 250 cabalos sin problema. Calquera chaval menor de 30 anos dache aquí ahora mesmo unha lección de eso todo. Eu este debate teño tido con moitos, dixe, ti sabes canto che valeu facelo? Porque de nada me vale que o fagas en unha hora, se che vale 500 ou 600 ou 700 euros, e estás perdendo cartos en facelo. Fixeches un traballo moi rápido, moi ben feito, moi tal, pero o que realmente importa non é facelo rápido, senón facelo ben é económico. Entón, aí é cando os faz pensar. É outro tema de produción das vacas. O típico debate, sobre todo nunha comida ou por aí cando hai algo de alcohol polo medio, sempre sal, que eu teño unha vaca de cerca dos 80 litros e tal, e tumba, e a miña pregunta neste caso foi: cantos litros son teus? O chaval despois, bueno, que non era tan chaval, que xa rondaría os 30 anos, despois de botar máis dunha hora pensando, chegou á conclusión de que podían ser 10. Dixe, bueno, pois entonces algo falla aí, porque tes unhas ferramentas que produces moitísimo
pero se realmente que tedes un pouco mellor, entón é un pouco nesa dinámica, a aplicación de xestión. E de nada val traballar a Dios ou facer cousas ou barbaridades e traballar moitísimo e tal, se realmente non sabes se estás ganando ou perdendo. Empecemos por aí, aínda que ti fagas unha cousa fora do convencional, se realmente xe son rentables, e aí está a xestión para demostrarcho, é o que hai que facer. Entón, a xente o anima, non só neste mundo é producir litros de leite e arar con tractores de 200, 300 cabalos. Hai moitas cousas para facer e non é tan difícil facelo, pero bueno, é dicir, o que lle gusta uns tractores que sigan traballando nos tractores, non é compatible con todo, pero que sepa o que ten nas maus. É o que lle gusta a genética, as vacas de alta produción e tal, exactamente o mismo, ou ao revés, os que temos unha visión a mellor menos productivista e tal, tamén podes ser moi malo, ainda que producer moi pouco, ser moi malo. Entonces, tamén estar facendo moi mal é un pouco nese sentido para animar a xente. E hai que formarse e saber o que ter nas maus. A ninguén se lle ocurra coller un camión a marchar dirección Madrid sin saber conducir, por exemplo. É unha cousa ao que vou, pero bueno, que o sector ten potencial, por suposto que sí, que se dá vivido dignamente, por suposto que sí, e hai moitas maneiras de facelo, pero eso sí, sempre cun sentidiño, un pouco o que se está falando tanto nestes días, con sentidiño, as cousas con sentido, con algo detrás, non as tolas. Bueno, desta vez sí que, antes de que sigas con máis, vou vos devolver un pouco a pelota. Entón, a xente máis moza que hai, que nos contedes vos se hai algúns que están con, ou algunha que está en proceso de, pois, potencialmente seguir na granxa dos pais, como está, ou se está xa incorporados, como está o tema. É fácil falar de xestión, vos obedes, claro, hai unha oposición cos pais en ese, sin ser indiscreto, pero que nos comentedes un pouco. Unha simple paréntesis antes de cedervos esa palabra. Na reflexión ali do WhatsApp decían que como facer para que a xente moza se motive, ¿no?, para este tema. Fixadevos que cousa, organizamos, a universidade organiza isto 5 anos para atrás. Canta xente ven hoxe? É dicir que hai cousas que están cambiando. Hai cousas que están cambiando. Ter toda esa xente matriculada ahora significa que as cousas cambian. Pero bueno, volvo a lanzarvos a pelota. Se vos atrevedes, contarnos un pouco as vosas situacións. Anda. Veña, tira para adelante. Pero que si eu queria ajuda desde 2014, algo así muito máis que na universidade, facer prácticas. Fomos facer prácticas son por toda cuestión. Claro, tendo unha rede aí, empecé a interesar un pouco do coste, comentando aos meus pais, pois un rato máis sentiam máis os amigos, saber polo menos, realmente, de todo o que pasa pola cuenta do banco, realmente canto lles quedou no posible, entonces empezamos un pouco así a traballar nesa cuestión, de dar en todo un mí, e vamos dando así un pouco de información tamén de das dos animales, das fincas e todo eso, e máis ou menos, en un paso ao grupo de gestión no que estamos metidos, pois enviando o vamos decidindo todo aí. Pregunto, pois temos que facer a inversión, é rentable, non é rentable, beneficio, non é beneficio, entón, basicamente, tamén para a xente nova, pois tamén saber en que punto queremos unha explotación, pois que queremos enfrontarnos a ela, e saber de que partimos e que facer con ela. Pois, ao mellor, coller unha dirección, coller outra, e ter unha base para comenzar con ela, ter polo menos un fundamento, non toreamos para aquí ou para acolá, temos unha base só. Vale, resumo rápido para os que non te escoitaron. No outro lado teríamos aquí un exemplo, ¿no?, de unha persoa nova que está pensando ou xa incorporado, ¿no? Dixeches? No, pensando en. Bueno, no proceso de.
cos pais, entón que a través de estudios e de unha práctica que fixo nun centro de xestión, pois empezou a meter a xestión na casa, ¿no? E, bueno, pois se viu como os pais entraron un pouco o gusanillo, ¿no? Como dixeches, do tema de xestión para ir vendo mellor como estamos. Entón teríamos un exemplo ali de como pois, a persoa nova pode incorporar ese tema de xestión de un xeito proveitoso na granxa. Outra persoa quer comentar algo? Podo comentar eu algo sobre isto. O tema da xestión tamén hai que velo dado a situación que temos ahora no agro, onde non hai, no meu caso, por exemplo, non teño ninguén detrás, ainda que eu ainda vou durar moitísimos anos, pero non hai ninguén detrás. Tamén pode facilitar o momento de ceder ou de arrendar esa explotación. Se tes uns traballos, é dicir, a ninguén se lle ocorre comprar unha empresa en quiebra, ou bueno, sin ser un fondo buitre ou unha cousa desas. A ninguén se lle ocorre invertir nunha cousa que dá perdas. Entonces, se ti tes unha xestión feita, tes unha información avalada de moitos anos e tal, a mellor é máis fácil transmitir esa explotación nun futuro. Un pouco, unha das cousas que pode facilitar a xestión é máis a quen acolle xa ten unha base na que mirar, é dicir, pois eu teño moitas posibilidades por aquí ou por ali, este facía ben deste lado, é dicir, ten aí unha cousa que pode facilitar eso, a transmisión dunha explotación aínda que non haxa, porque claro, eu confío de que a xente, aquí temos a tradición de sempre a familia, non, terá que chegar xente allea á familia, porque senón isto acabas, eu sou o único que queda na miña parroquia e non teño descendencia de momento, entonces a min daríame pena perder todo aquelo. Sigo traballando con un fin, é dicir, agora outra xente, por exemplo, ben relativo a isto, que cando se ve con 60 anos xa empeza a abandonar todo. Non, ti sabes que como sepas que non che dé perda, pois manteno e ten unha información veraz para que a vexa todo o mundo, e sí que se pode acercar xente, ten que se acercar, porque despois desta pandemia ben se ve o resultado das cidades e toda esa xente ten que volver ao campo, e isto ten que cambiar moito. Podo apuntar. Bueno, pois da maneira en que o enfocas, pois aí está o debacle, por exemplo, na nosa toma de decisión actualmente na SAT. Eu, por exemplo, son das que teño ese concepto que ti acabas de expresar. Eu visto que os meus fillos non que non sexa que de feito, a miña filla hoxe queda relevando, eu estou de meu día libre, pero a tarde de Carolina, que dicir, eles sí que colaboran cando teñen que facelo, pode cambiar a cousa, e eu me gustaría tanto que les seguiran con eso, pero bueno, sendo nai deles, sei positivamente que o fillo terá que cambiar moito para que eso enferre. Na filla, pois, non sei, o mellor si ten que collelo, pero volvo a decir o que dicía antes, que siga gustando. Por exemplo, os meus socios teñen unha filla sola e eles en ningún momento se plantexan que a filla queira seguir. Eu creo que, ademais, sobre todo por parte do socio, que ten claro que isto non. Entón, claro, moitas veces somos nós os proxenitores fomentadores de todo eso se non creemos neso. E eu, dada a toma de decisión que estamos agora así, coñecéndonos xa un pouco máis, é o que digo sempre, non teñen por que ser os nosos descendientes, senón que temos que deixar campo aberto para que o mellor outra xente tempo despois sí queira coller a nosa explotación. E o que acabas de dicir parece moi importante, o de ninguén quere mercar algo arruinado, pero si mínimamente está ben encaixada e veu que para os que estivemos aquí foi o noso medio de vida e a nosa economía, pois, ainda non sendo descendentes nosos ou da nosa familia, sí que vendo un traxecto enfocado e ben encaminhado, por que non? O campo temos que seguir
loitando para vendelo como se merece, non como nos lo defenden. Nós somos quen de transmitir todo isto, de defendelo como o merecemos. Non só somos un medio de vida, sino un cuidado do mesmo. Entón, ainda que sou así moito a sentimentalismo, eu creo que temos que creelo. Se non o creemos os que estamos dentro del, malo. E dentro deso, bueno, pois a boa xestión e a maneira de encamiñalo a un máis aló. Algo máis? Eu creo que é unha ferramenta moi importante no sector que estamos, sobre todo os novos, porque temos ao redor 40 casas que nos queren vender e dicenos, mira para aquela explotación que vai desta maneira, e aparecenos desde fora que boa, que aquilo teñen robots, pero a volta de 5 anos está todo pechado, todo arruinado. É o comercial inventa aquilo, tú tes uns números, e tal, a explotación ao mundo, dices, no, mira, eu non dou un chegado aí, teño que adaptar máis. Cambio de outra maneira, metemos hasta donde non podemos. Vale, traducindo para os de fora, se o faigo mal modiz, unha reflexión que, segundo a que é importante para a xente moza, no? ter os datos, como estamos rodeados de xente que nos quer vender cousas, pois podemos saber as cousas con moito máis coñecemento de causa cando temos os datos de xestión, no? E adaptámonos máis ao que temos, máis ou menos? Vas tirar? Nesta línea deste tema que estábamos comentando, pois señalan aquí que efectivamente a mentalidade de empresa, ¿no? A mentalidade empresarial, o modelo empresarial, pois a hora de vender, por exemplo, unha explotación, pois sempre facilita moito, porque hai un coñecemento moito máis fácil mostrar cal é a empresa e non, digamos, sinalan aquí que é un punto clave, ¿no? A parte desta reflexión, a ver, que chega aquí Alfonso, pregunta: como influiu a xestión na vosa relación coas casas comerciais, tanto técnica como económica? Venga, a disparar. Podo facer unha pequena reflexión do que empezabas falando, do tema da empresa, porque saliu varias veces aquí na mesa, como son o primeiro, sempre me queda ao final. O que se fala, eu creo que sí que ese é un das ideas que temos que sacar desta pequena reunión que temos, de empezar a traballar como empresas. É complicado porque non temos nin o corpo de moitas empresas para levar unha boa xestión, nin a mellor os datos. É complicado, cando traballas con seres vivos é moi complicado cuantificar. Eu teño compañeros que están en temas industriais e saben exactamente o que lle leva, o que costa un tornillo, o tempo que lle leva e tal. Con seres vivos ou produción de alimentos é un poquinho máis complicado ter este tipo de datos, pero cantos máis teñamos é moito máis fácil facer toma de decisións. Exemplos desto, o que falabas de temas de pedir préstamos e tal, que tampouco estamos habituados ao tema de préstamos, e de feito unha das primeiras ideas que nos ten que quedar na cabeza é o de deixar de lado o do que dirán, empezar a actuar iso, como unha empresa. No mundo empresarial casi sempre te encontras con ratios nos cales as empresas, se non ten un certo porcentaxe de deuda, casi se consideraría actuacións conservadoras e non recomendables. A ver, non pido aquí que veña a endeudarnos como desgraciados, pero colleré ir con cabeza e ver o tema de préstamos ou tal como unha ferramenta máis que temos a nosa disposición. En esta mesma liña, eso, que tamén me coincidiu de xente, o sea, desto de andar por aí adiante, vin explotacións que ao mellor podrían ser rentables e acábanse afogando en pagos, en impagos, perdón, e temas destes por malas estrategias a hora de, ao mellor, forzar un pouquiño o seu capital propio e non querer meterse en préstamos e temas destes. Bueno, eso, que ti no momento que tes uns datos podes calcular estes temas a futuros, pois ti aquí podes tomar unhas decisións un pouquiño máis, ou sea, unhas decisións
pois, para facer este tipo de xogadas e ser máis eficientes, que é o que ao final o buscamos, va. É así unha reflexión propia. E pois a pregunta sí que non sei cal era. As casas comerciales. Sobre casas Temas de casas comerciais. O que tamén comentábanos, o que tamén se comentaba, obviamente o traballo dun comercial, digo por experiencia propia, é vender. Unha das cousas que sí que che vai axudar a este tipo de ferramentas, primeiro, é ter unha base de datos, un rexistro de anos anteriores. Ti con isto tamén podes ir comprobando este tema. É o tema de... É un defecto, isto se che digo, vanme crujir por isto, vou me meter no jardín. Un problema que temos actualmente no noso sistema de produción agrícola é que non contamos con asesores independentes. A maioría das veces que nos ven asesorar son comerciales. O problema do comercial, o comercial traballa para unha empresa, non traballa para ti. O comercial vai intentar vender o seu produto. E a veces, isto falo desde a experiencia, e a veces non, ao mellor non é o produto que ti necesitas nese momento ou non é o que mellor se che adapta. Así que, canto máis formación e información teñamos, e sei que é complicado porque nunha ganadería temos moitísimos campos de estudio, imos desde unha agricultura hasta temas económicos e tal, pero iso, canto máis información e formación, teas máis capacidade de decisión ou de comprobar se é verdade o que che están vendendo ou se é o que se adapta a ti nese momento. Non sei se podría valer por resposta. Como non? Ben? Bueno, eu volvo á mesma. Cada explotación somos un mundo, non? Ainda que esteñamos no mismo entorno, e o dicir mirar por o do lado porque o fixo así, ou, bueno, o que falaba outro día Xan, o das modas. Entón, se nós estamos xustamente nun programa de xestión, non é só para ver a marxe neta, senón para xustamente naquelo no que nos temos que corrixir e naquelo no que o mellor non é necesario e non temos por que telo. Entón, bueno, pois, con esta xestión que non é só para ver o que ti sacas económicamente, por así decir, o que a ti che queda, non? Senón que ver a comparativa de un ano a outro donde vas mellorando e donde tes que mellorar ou algo que fixeches mal ou que estás a facer mal. E aí é a maneira de tamén a toma de decisións. Xustamente, bueno, pois, cas comparativas da túa propia explotación de ano a ano, de comparando, e tamén, bueno, unha vez que xa temos estudos máis abertos con outros compañeros de profesión, para ir vendo tamén, bueno, pois, e volvo á mesma. En todas as explotacións non funciona todo da mesma maneira, por moitísimas razóns. Entón, bueno, pois, eu creo que aí, volvo a dicilo, formación e querer facela real, porque de nada nos vale decir que estamos si eu estou nun programa de xestión, si eu estou facendo tal, si non o analizamos. Todas estas ferramentas son para usalas, analizalas e reflexionalas. Entendo así a hora de a tema de casas comerciales e venta de insumos, por suposto que toma a decisión moi fácil tendo unha xestión ben feita. Ti invertir X cartos nun insumo e esperas obter X beneficios ou beneficios. É dicir, é moi rápido, cara aos casos comerciales é así de simple. Se eles che venden a moto e non tes eses beneficios que che venderon, xa non lle volves a comprar. Decisión rapidísima, é así de fácil. Se realmente o produto é tan bo que tal, véndese por si solo, vale chamar ti e pedirlo. Xa por temas de que telo evaluado ti. É dicir, que che incrementa a produción eu que sei, un kilo, unha casa dun pienso, que che incrementa a produción X litros de leite porque é de mellor calidad que o que estabas utilizando.
xa aí tes un resultado directo de utilizar os datos de xestión. A punto, sí, para min a xestión sí que me axuda nese sentido. Pasa que, bueno, tamén decía aí o compañeiro, as presións comerciales, ou dicímolo todos, as presións comerciales son bestiales a día de hoxe. E se non estás un pouco sentado, quen che venda vai estar continuamente á porta. E moitas veces o máis fácil é despachalo nese sentido, non? Se non me demostras que me vai beneficiar en algo, non che compro. Mais? Ou algo por aquí? Yo creo que nos teníamos que acostumbrar a utilizar os comerciales como se utilizan na empresa. Tiene que haber empresa única, que non sea do sector, que non sea granja, es que tiene unha cita para ir ali, para intentar vender algo. Parece que os ganaderos poden chegar ali a calquera hora, en calquera momento, e interrumpir o noso traballo. Yo tamén tiñamos que, oye, mira, se atenden comerciales un día a semana, ou se atenden comerciales, eu recientemente que estuve nunha granja, o primeiro cartel que me encontrei na entrada da granja, só se atende comercial con cita previa, e con un teléfono e un correo electrónico por abaixo. Eu dixo así. Comenta o compañeiro que igual teríamos que ter unha estrategia máis empresarial a respecto dos comerciais, dicindolles, por exemplo, que na cuadra pues se reciben os comerciais de tal hora a tal hora ou se teñen que pedir cita previa. Non sei se hai algún comentario. Faloche como antigo comercial. É un pouco máis complicado do tema de industria pola cantidad que somos. Era máis complicado si que intentabas organizar máis ou menos o día por unha zona concreta para estar nesa zona ou visitando e demais, pero o outro problema que ten este sector, aparte do que decía antes, é que somos moita cantidad, bueno, non é como a comerciales de industrial, que ao final son X industrias a cales te vas a centrar o teu ataque. Aquí é como a disparar perdigón, o sea, son moitísimas explotacións as cales non podes visitar nunca todas, e bueno, facíanse distintas estrategias para chegar ao final ao consumidor final, pero bueno, a ver, sí que cada vez vese máis o tema ese, porque bueno, ao final é o que falamos, temos unha empresa e hai moitísimo traballo, moitas veces estás con calquera cousa, aparece un comercial e texe que digar, bueno, perdes o tempo, pero bueno, sí que había xente que cada vez solicitaba máis, pero nós desde o punto de vista comercial era complicado o de intentar organizarse desa forma, pero bueno, sí que como cada vez imos quedar menos, supoño que se irá a ese tipo de estrategias. O mellor era complicado porque ti contabas que xa te iba a atender si ou si. Si sabes que non te ibas chegar á granxa e que non te iba a atender, seguro que te indicabas de outra maneira. La contestación es un poco volver a pelota no otro tellado de sí. É complicado organizarte, é que non hai unha organización. Ti cando salías pola mañá sabías as granxas que ibas a visitar? Más ou menos. No, más ou menos. Había, sí que organizaba certo, o sea, sí que se organiza certo, por lo menos ti vas á zona, aos teus clientes habituales, aos cales, sí que vas a ter que ir ver, sí que organizas o día con eles. O que despois o que se facía moito era, xa que estás na zona, os tanteas a zona. E iso sí que é o que cando vas sin organizar, porque de feito a veces nin conoces ti tes certo porcentaje, un porcentaje que son clientes teus, é un porcentaxe que nin siquiera os conoces. E esa é a zona que vas así a ver o que, para tantear un pouco a zona, a ver o que te encontras. O tema comercial é complicado. Da xogo a pregunta. Hai outra palabra pedida aí? Sí, máis que unha pregunta, é unha reflexión, sobre todo porque como defensor da xestión das explotacións do lado comercial. Entón, estás practicando como que hai unha enemistade ou hai un enfrentamento entre comerciales e explotacións, tamén non é así. Se nos movemos un pouco polo país adiante, vemos que aquelas zonas que tradicionalmente foron máis presionadas comercialmente non son as que están máis atrasadas, ao contrario, son zonas que digamos que están un pouco máis avanzadas por comercial, normalmente, que intenten transmitir
ou as virtudes ou as características que teñen os seus produtos e o consumidor tamén, neste caso, tendo a lugar as herramientas que considera oportunas que debería ter a xestión base, porque ao final falamos dun beneficio ou dunha máxima. Entón, os comerciales teñen unha organización de traballo e polas características que decía Diego, o número de explotacións, o número de solicitar, el tipo de explotacións, porque estamos 3 explotacións e cada unha delas é completamente distinta. Cada unha delas, digamos que é, entre comillas, guiada para un tipo de produtos, para un tipo de comerciales. Na miña vida ordinaria, eu teño unha explotación que falo en términos económicos, pero teño unha explotación que falo que tamén para esta era, non sei se me explico aquí. Por un lado, non son enemigos os comerciales das explotacións, ese sí, mayoritariamente. Por outro lado, a competencia comercial é boa. Se miramos esa franja de maior futuro de produción, sobre todo leiteira, que hai en Galicia, é a franja que máis funciona comercial. A funciona comercial non mal. É dicir, a mí me den competencia sana, me den competencia, pero os beneficiarios van ser as explotacións. E se as explotacións teñen ferramentas para a toma de decisión, que é fundamental é evaluar a repercusión que ese produto que vou adquirir vai ter para o meu resultado final, que pode non ser unha repercusión económica. Pode ser que me permita dispoñer máis tempo para o meu traballo, ou pode ser que me mellore as características do meu terreno, ou pode ser que simplemente por me proporcionar que está partindo isto que se vexa non como unha enemistade, sino unha relación moi simbiótica e que aos comerciales interesa que caixa grandes, porque non dedicamos a este libro de campo, e as grandes interesa que caixa comerciales que ofrecen produtos, sempre ten unha ferramenta para tomar a decisión máis acertada. Vale, pois moi difícil para resumir, vou tentar, vale, facelo para os que non están. O plantexamento desta intervención é que é por parte dunha persoa que di defender a xestión e di ser comercial tamén, ser as dúas cousas, donde plantexa que non os dous sectores non teñen por que ser enemigos, sino que pueden ser incluso con una acción simbiótica, que ao final a un comercial interesalle que haxa granxas rendibles que tiren para adelante, co cual podelle interesar tamén que haxa xestión para que os propios gandeiros e gandeiras podan valorar o produto que ese comercial ten para vender, ¿no? E tamén apunta que nas zonas onde hai as granxas máis desenvolvidas, máis asentadas, tamén son zonas onde había máis presión comercial entre distintos comerciais. Non sei se resumín ben, máis ou menos. Vale, reflexión entre isto e anteriores cousas? Sí, bueno, eu apuntando un pouquiño que falaba o compañeiro de acostumar a que te visiten e tal. Bueno, no noso caso temos que decirlo. E, bueno, un comercial teño de frente. Habitualmente sempre te avisan. Mañán podemos pasar. A tal hora, que hora me dis, sempre. O sea, e nós non puñamos ningún cartazo ni nada, quero dicir, te dan tempo. Antes sí que cando iniciamos os primeiros anos, aquelo era de verdad que, bueno, pero eu non sei se ao mellor por a forma de como vían que nos íbamos tal, bueno, pois sí, teñen hábito todos, os das distintas casas. E despois, antes, algún dos compañeiros mencionou tamén o de ter xente independente. Nos, por así decirlo, os 3 técnicos cos que máis contamos para a toma de decisións, que o nutrólogo, reproducción e calidade do leite, son independentes, os 3. Entón, en cada campo, pois, aínda que visitándonos comerciais, sempre pedimos o asesoramento deles, que para iso están. Son os nosos técnicos os que nos axudan e
levando o tema de xestión, o analizamos, porque tamén facemos xuntanzas, bueno, desde o da pandemia, que foi xustamente a última que tivemos cos 3 técnicos, xustamente o día que se declarou o estado de alarma, non volvimos a ter xuntanza, pero sí que soemos ter xuntanzas cos 3 técnicos independentes, ás veces para analizar certas cuestións ou cousas que nos preocupan, xustamente vendo os mellores resultados dentro deste programa de xestión e vendo cousas, bueno, porque ás veces que... Entón, por iso, ás veces eu creo que é un pouquiño xa da maneira en que tú enfoques inicialmente como se deben de facer as cousas. E eu creo que eles, como profesionais comerciais, chamémosles ás veces, son compañeiros do día a día, porque con nos, na nosa explotación, podemos decir que sí, que son xente respetuosa e sempre, dende hai moito tempo, avisándote sempre si te poden visitar, ou que día, ou con medía, ou, quero dicir, ben, e que son necesarios as competencias e moitas das veces das cousas que eles nos comentan e todo iso, bueno, que nos dá para tomar nota, analizar e logo, dado o caso, para ver resultados, que iso é que ao fin de contas, bueno, o que ten que ser. Eu, a nivel comercial, xa creo que o dixen. Si, a mí sí que me vale para tomar decisións, é pouco máis. O único, a mellor, se pode xa cambiar de tema, é unha cousa que me axuda a xestión, ou que me axudou no seu momento, ainda me sigue axudando, para o tema de empleados. É dicir, eu teño un empleado fijo, en estas épocas sempre suelo contratar 3, 4, 5 meses unha persona, 5 meses non, 3, 4 máis ben, suplir as vacacións e por aí. Estamos falando dunha granxa que produce moi pouquiño leite, é que teño un empleado relativamente ben pago, leva comigo desde 2009, 11 anos. Saco o tema do empleado porque é unha das cousas que hoxe hai un problema moi grave nas granxas todas. Non se atopa xente preparada nin tal, pero creo que ao mellor é un pouco ao revés. O que non estamos é os grandeiros ou granxeiros ainda ben preparados para asumir ese rol de contratar o personal. É claro, eu sei que, por exemplo, no meu caso, un empleado me vale 7 céntimos de litro de leite, por litro de leite. Cada litro que muxe, 7 céntimos son para ele. Un pouco esa información dache a confianza ou dixo, mira, pois, en vez de coller e ratear, non me estou explicando ben, pero en vez de coller e ratear os salarios e querer ter un esclavo, pois teremos que facer entre os dous a maneira de quedar conseguidos esos 7 céntimos. Sacando dun lado, se damos vendido mellor por vendido mellor, etc. A xestión a min nese sentido axudoume moito. Teño discutido con Xan ao principio cando contratei, dixo que joder, vai se che unha pasta aquí no empleado que vas ter que telo menos horas, pero bueno, en base á xestión e ir facendo as cousas, pois puidome permitir o lujo de telo. Prácticamente hoxe parte da familia da granxa, e incluso ainda vou un pouco máis alá, que contrato xente con unhas pequeniñas producións que temos para crear un terceiro puesto de traballo de forma eventual. Eso eu creo que sale todo debido a ter uns datos detrás de xestión. Sí, o típico por aí, sí, se ven por 600 euros, pois xa, que veño pai, ainda que non vaya para nada, non. Ao final, ti mismo estás fomentando que non haxe xente cualificada no noso traballo. Igual dá para que compartades tamén reflexións sobre este tema. Eu totalmente, o sea, unha das informacións que pode sacar, o sea, unha das máis útiles que pode sacar do tema de xestión xusto é o que fala, o de organizarse para o tema de empregados ou de man de obra, porque é verdad que supón un coste, pero que é ter datos da túa explotación e do que vai aportar esa man de obra é un dos puntos máis importantes a hora de facer estrategias, bueno, de usar os datos da xestión.
Bueno, nos o do tema de empleado foi a raíz non de con dos socios, bueno, pois non es tan activo. Entón empezou por aí o tema da contratación. Eu podo dicilo porque ademais podo dicilo públicamente. Como nós inicialmente non tiñamos xente contratada, que o facíamos entre nós, pois cando tes que tomar a decisión de contratar a alguén, primeiro asesoraste por aqueles que contratan algún persoal, bueno, pois máis ou menos canto está pagando, e dirán, coño, e como preguntas isto si non hai un salario mínimo e tal, pero claro, falábamoslo antes, as explotacións traballamos con seres vivos, entón os horarios, aínda que intentas mantelos e todo eso, bueno, pues ao mellor horario de marchar non tes quen che bote man e estás con un parto dificultoso a ti, algo así, e o que queres é que, bueno, co empregado, bueno, pues non o leva a raxatabla, e entón pues non te basabas nun salario mínimo, sino que te basabas máis ou menos no que... E, bueno, teño que decirlo, é moi lamentable que eu non sabía como se pagaban os salarios, aínda sendo anteriormente nas miñas profesións unha asalariada, quedei flipada, porque eu decía, pero que son persoas, non son os nosos escravos. Os salarios que se pagaban, non sei hoxe porque xa non preguntas, eu creo que a persoa lle pos unhas condicións, aquí está con nos na sala, unhas condicións dignas e un salario digno, pero digno para unha persona, bueno, pues que está defendendo o teu medio de vida, como a ti. E se non responde así, bueno, pois hai unhas contratacións temporais onde, bueno, pues non reúnes, pero o que nos falta a nos neste caso é tamén esa formación e o entender que cando ti contratas unha persoa na túa empresa, xa que falamos de empresa, é para que haxan os resultados. Entonces, eu comparto moito bueno, algún dito que había, que a maneira de estimular é con un bo salario, porque se estimulará máis. Aí xa sabemos que ten que depender da persoa, pero se nós inicialmente, por así decirlo, somos ratas xa nesto, non podemos esperar que unha persoa se implique e nos acade resultados como nós entendemos que os esperamos. E eu creo que encamiñando a un futuro vai ser unha ferramenta tamén básica na nosa explotación, e debemos de tratala como tal, con todos os seus dereitos, os que quixésemos para nós tamén. Houve un comentario que me molestou moitísimo nunha conversación e non había viño de por medio. Un compañeiro de profesión pois facía un comentario onde é que agora a xente non quere traballar. Si, estou de acordo. Estou de acordo. Ele estaba para contratar persoal, porque que agora prefieren 800 euros e non traballar o fin de semana que non 1200 e traballar a fin de semana. Entón ainda estou esperando a resposta, porque eu dixenlle, e ti que prefieres? 800 e o fin de semana ou 1200 e traballar o fin de semana? Non me contestou aínda hoxe. Entón, aquí tamén quero dicir, non índonos fora do fío, que outro día decías que o mellor o da man de obra ás veces que era por moda. Claro, vendo ás veces como se pagan eses salarios, pois ás veces o min outro día dome que reflexionar, pois si, o mellor tamén hasta por moda. Pero bueno, o que falaba aquí o compañeiro, que de verdade que estou sorprendida de ese análisis tan forte que tes, que nos ainda estamos moi verdes neso. Non sei, agora mesmo
o que costa o noso empregado por litro de leite. Pero si podo decilo, non sei o que costa, ahora mismo non podo decilo, así nin, pero sí que podo decilo que vale o mesmo que calquera de nós na explotación por litro de leite, que calquera dos socios. Entón, esa xestión ás veces, e vendo estas outras cousas que aporta e estas outras melloras que tamén podes ver grazas á xestión e que moitas son, bueno, pois, grazas a unha boa ferramenta e, ainda que unha persoa, disculpa que te trate así, temos que entendelo que tendo vos compañeros ao lado tamén axudan a facer boa xestión e tratalos como tal. Bueno, non sei se hai, estamos en tempos de ir poquinho a pouco rematando, xa vos veixo cansos tamén, cansas. Non sei se hai alguna última intervención. Aquí, ali. Ti tes algo máis? Sí, pois veña, se hai alguna... Sí, preguntan por aquí si votache desde menos en algún momento o papel da administración pública nesto da xestión e, bueno, e en que sentido. E despois, bueno, hai algún comentario, teño unha última pregunta despois moi cortiña que volvo despois en canto remate. Entonces vos vou pedir que contestedes así, rapidiño. Bueno, si queredes contestar, vaya. Sí. A ver, o que sí que ao mellor se votaría de menos, porque un dos defectos de facer un mismo unha xestión é a miña incapacidade de comparar, porque ao final, como teño os meus datos na máis, eso sí que é unha das cousas que lle vexo ben aos grupos de xestión que sí que ten a oportunidade de comparar os seus datos. Eu que sí que votaría de menos, ao mellor, unha base de datos, ten que ser anónima, obviamente, pero xeral, ou incluso que se faga un sistema máis ou menos unificado para que se poden comparar datos, pero depois, aparte disso, ao final é un traballo que nos compete a nós máis que ao público. Ao final somos empresas e temos que ese traballo é competencia nosa. Bueno, eu creo que antes xo definiches moi ben, Xan, o tema do ASE. O sea, unha ferramenta inicial que xa non sei se a propia administración se lle pedía de máis alá para ter datos que non tiña e que deu o que deu de sí, quedou todo aí estancado polo que antes falaba o compañeiro, bueno, porque se recibían subvencións e o mellor interese non era facernos ver que era unha ferramenta imprescindible, quizás nas explotacións e decir, bueno, pues por parte da administración decirlo que todo, aportación clara, concreta e de axudarnos a entender a importancia da xestión, pois xa se veu, empezouse ese proxecto onde había, bueno, pois certa dinámica de traballo e onde quedou aí estancado todo, sin darnos pois moita viabilidade de seguir traballando nesto. Vamos a ver, por parte da administración de dicir, bueno, pues empezamos con isto e tal, bueno, pues para que haxa unha motivación real de que realmente temos interese de que isto se faga, pero se faga real. Bueno. Da administración eu como era exactamente a pregunta que dixeches? Non, eran unhas palabras que ahora foron que pode facer a administración fai moi pouco, pero o tema algo ainda vai facendo, no sentido de que en certas líneas de axudas como son as agroambientales e por aí saca unhas líneas que son de asesoramento a explotacións que ao final son unha bobada. Son unha bobada porque non valen para nada máis que para unha entidade que che cubra a PAC, pouco máis. Así unha cousa moi simple, moi llana, que é cartos dedícanse. O que pasa que, claro, o tema da administración, por iso eu xa estou... Non me aporta nada a administración porque é o de sempre. É o de sempre. Sí, cartos pon a disposición, pero despois fais un uso del partidista ou electoralista, ou chamémoslle como se queira, aos gandeiros non nos repercuten nada. Non nos repercuten nada, así de claro. É dicir, é a miña visión, que
A última, entonces. A última que quedou aí no tinteiro, preguntaba a Ana ata onde recurrir a préstamo e falaba sobre tanto por cen de beneficios, sobre tanto por cen do valor da empresa. Pregunta máis concreta imposible. Eu teño resposta. Pois eu non a teño, o sea, é que eso igual que non hai ningún sistema que digas universal para a produción de leite, tampouco tes ese. Vai máis en manda da estrategia que queira seguir unha explotación. Por exemplo, no caso da miña, xa aquí entrando personalmente, nós temos unha estrategia que se pode chamar conservadora. Casi todas as inversións foron con capital propio. Eu, o sea, dicía antes o do préstamo, en principio nunca recorrimos porque non consideramos que o ritmo de crecimiento que levábamos no seu momento fora unha cousa que nos interesara. Pero, bueno, por eso, que depende do ritmo de crecimiento, da estrategia que toma cada explotación, como a todo. Isto, ao final, son... Pero eu referíame máis a iso, a que é unha ferramenta que temos aí, non que haxa un libro que che diga exactamente como traballar co tema de préstamos. É máis unha ferramenta que temos que saber que está aí, que podemos contar con ela, é que o temos que evaluar moi ben antes de usar esta ferramenta, porque é unha ferramenta é peligrosa, ten un doble fío. Pero, bueno, por eso que eu non daría un número, senón máis ben a estrategia que queira seguir, se queres un crecimiento rápido da explotación para porte a producir rápido, ou se queres ir pouco a pouco e crees que podes usar o teu capital propio. Porquito? Eu no tema dos préstamos, pues un poquinho, clave xa o tema de xestión que xa xo enfoca, e despois eu dos préstamos vexo como compromiso a aquelo no que ti queres acadar e como facelo viável dentro do que poda ser un préstamo, quero decir, que che dá capacidade para sempre detrás respaldado con un estudio de xestión para saber, pues hasta que punto e como é beneficioso, pois ese préstamo para, por así decir, non bloquear ás veces futuros non sei se contesto así. No, eu decía, por facer unha broma nada máis, pero estamos todos medio dormidos. Ali a un veciño meu concederon 1,5 millón de euros e dixo, ese desaparezo. Por eso que cada un temos un precio que, con 1,5 millón eu arreglaba para unha temporada. Era un pouco nese sentido. O tema en sí é que, cada explotación, claro, que se non conoces o que tes de base, non sabes nin siquiera o que te podes endeudar. Pero endeudar, podes endeudar sin correr riesgo ningún, telo que saber con os datos de xestión, é que non hai moita máis maneira, é dicir, polo patrimonio que tes, é un riesgo un pouco alocado. Canto vou devolver? Claro, é que se non conoces os datos de base, e así se fai o exemplo este que poñía, podes, canto marche den, cóllelo, desapareciches, é o carallo, é a resposta, pero tens que ter os datos, é dicir, eu tamén son como os compañeiros, moi conservador nese sentido, e tiro de préstamos o mínimo que dou, ás veces quedeime escaso, en algún momento, quedeime escaso que debera pedir un pouquiño máis, pero tampouco, se realmente che chega con 10, non pidas 15. É unha bobada, tens que devolvelo, non cho dan. Disculpa, eu non son desa línea. Eu son vendo o dos vídeos de Xan cando decía non te afogues en curto prazo, esténdelo máis, vais máis desafogadamente e podes darche marxen a outro tipo de miras e non estar aí, e que hasta que pague non, quero dicir, eu nese campo non son conservadora. Eso tamén é unha visión un pouco máis empresarial, é dicir, polo feito que teñas un préstamo, ti podes negociar con calquera entidade financiera outro máis. É dicir, o que pasa que, claro, cando a cousa está mal detrás, moitas veces negocianse para solucionar o que tiñas detrás e acabas facendo unha bola de neve.
Pero é un pouco eso a visión que non temos tan empresarial. E xustamente unha das reflexións que me pareceu moi oportuna do que acabas de decir é hasta canto meu capital para pedir, quero dicir, vou a pedir moitísimo máis do que realmente, ou vou a pedir un préstamo máis, tes que ver o valor no seu conxunto do que ti tes, se iso cubre en caso de pues ter que responder con outra. E iso sí que che axuda e creo que unha das ferramentas máis básicas o tema da xestión. Vale, pois con eso vamos a pechar. Eu espero que vos teña sido o que vos servira un poquinho esa presentación, un pouco en nome da Universidade o mellor, pero sobre todo, bueno, e tamén no meu mesmo propio, eu quero vos dar as grazas aos tres que estivestes aquí, porque eu creo que apuntastes un montón de cousas moi interesantes, e tamén darvos as grazas outra vez aos que estades no outro lado, as que estades ali por aguantarnos todo ese tempo estoicamente sentados ali sin facer moito ruido. Entonces, moitas grazas aos tres. Ahora facemos un descansiño un cuarto de hora, así máis ou menos. Seguimos con respecto das normas de seguridade, seguimos por aquí. Hai algo de agua todavía por aí, os que queirades fumades a 2 metros, este tipo de historias. E nos vemos despois para unha segunda parte, ¿sí? Vale. Entón, escoitadesme, sí. Bueno, teño que estar co micro ali para que se grave máis ou menos. Que tal vos foi cos vídeos? Contaime. Foi duro de estar aí todo o rato metido a escoitar? Foron largos? Ben. Sí? Vale, de acordo. Bueno, pois o que imos facer entón agora, tiña previsto facer volver a facer un resumo rápido de todo o que se viu, pero como houve relativamente algunhas preguntas, eu creo que vou pasar deste tema e imos dedicarnos a contestar a esas preguntas que houve, que de todas nos van a facilitar pois revisión de todo canto se viu antes, se vos parece. Lóxicamente, as preguntas que teño agora son da xente que as fixo en rede, mediante correo, basicamente. Agradezo, a verdade que a xente foi moi guai, porque non mandou nada a WhatsApp, entonces así non me cargaron o WhatsApp, agradecese bastante. O que non quita que o mellor vos, a sabendas de que ibades vir, pois o mellor non formulastes preguntas ningunha, entonces faigo un pequeno turno ahora, se queredes que engada algunhas preguntas, pois as vou engadindo ahora, conforme me decides. No, nada máis que a ti. Sí, bueno, pues, dime, collemos unhas pocas. Sí, bueno, aquí un pouquinho do primeiro vídeo que falaba... Quita, si queres, onde este? Que falabas da man de obra, no caso dos socios, aí no primeiro vídeo, algo que quería aclarar un pouquinho. Vale, vai haber un apartado sobre man de obra, xa que falamos, sí. Despois, no segundo vídeo, nos discos variables, había aí, pois en manimento da instalación, así, algunhas cousas nas que tamén... Vale. Despois había outra parte do que era a amortización, e, xa salió algo de... Sí, a amortización van salir cosas, o sea que xa mo plantexas nese momento. E, puxen aquí na esquineta e no dos salarios. Despois, en canto a uso da alimentación, un pouquinho aquí en temas concentrados, máis que nada aquí era ese coste, ás veces, como
engadir un pouquinho máis así desde un punto de vista e despois aquí noutro de manexo de animais que tenemos así en conta unhas certas condutas en canto ao tema de forraxes e alimentación, e tamén apunteille. Vale, entonces estes temas tamén hai un apartado previsto sobre eso, o sea que me paras en ese momento. E despois, en canto no de traballo, bueno, apunteille así aquí o de organización, horas e rentabilidade. Vale. Só ter en conta as horas e non a rentabilidade delas. E despois tamén o do custo-ración tamén quería ir que bueno, un pouquinho mirar aquí no de alimentación. Vale. E bueno, aquí no do custo-ración hai así varias cousas que vale, entonces xa me para. Vale, de acordo. Gracias. Mais? Sí, aí. Temos un aquí de Andrés que comenta que no primeiro vídeo en gando vendível compútase a venda de gando como un gasto e pregunta se non habería que computalo como unha amortización. Vale. Bueno, pois máis ou menos son cosas que imos falar. Do tema mantemento de instalación e gando vendível non tiña pensado, non estaba posto, pero bueno, xa sí que o introduzo entonces cando falamos. En calquera caso, a mesma dinámica co outro día, paradesme en canto necesitedes, xa entendedes como é, non? Bien, vale. Claro. A presentación realmente non está feita para vos, a presentación está feita para mí. É o recopilatorio das preguntas que fixo a xente, algunhas delas escritas tal cual, outras pois xa resumín, pero bueno, digo que non vos mosquedes se vedes a vosa pregunta resumida, vaya, vale? Bien, entón, empezando por algunhas xeralidades. As anotacións xa facemos con o SINIBE. Con o SINIBE, nos por sistema decidimos ahora no noso grupo, para efectos de comparación, facelo, non sei se hai eco, a efectos de comparación decidimos facelo SINIBE, vale? É unha decisión. Se facedes a xestión para vos mesmo, decidides, da igual, se que se faga de unha maneira ou de outra, o importante é ter os datos. Claro, por que o facemos en un grupo SINIBE? Uno, porque a maioría daquela, agora xa empezou outra vez a cambiar, pero a maioría da xente estaba en estimación directa, co cual, vou volver a quitar este, a maioría da xente estaba en estimación directa, co cual, pois, a maioría está con SINIBA, por un lado, e polo outro lado, se queremos comparar, pois hai que comparar cousas comparables, en especial costes de alimentación, non é, ou costes en xeral, non é igual comparar costes todos sin IVA ou mesturado con IVA e sin IVA. Entonces, claro, como se trata de unha xestión na nosa, donde comparamos cosas, comparamos xente, lóxicamente hai que ter un criterio único con eso, vale? Entonces, se pode decidir facer outra maneira, eso xa como queiramos. É un tema importante para a tesorería, digo que sí, pensando en investimentos que se fan, etc. ¿no? A xestión que faigo eu coa xente, que é un pouco a que sirve de base, no ao que vos presento aquí, é unha xestión é unha xestión con unha orientación realmente moi técnica, vale? Entón, tesorería traballámolo pouco no noso grupo, co cual o tema do IVA pois o deixo un pouco aparte. A maiores de todas, que é unha cosa que si vos comentei o outro día, o tema de IVA ten que ver co tema de fraude de IVA, que sigue habendo bastante aínda en algunhas granxas, ¿no? Entonces, claro, facer unha xestión
para saber que IVA devolves, pero as sabendas de que tes ti detrás outras 5 facturas ou 10 facturas, 10.000, 15.000, 20.000 euros de IVA a maiores, es unha enxeñería fiscal, digamos que eso sería máis a traballar para min coa xestoría que non con un grupo de xestión, vale? Dime. Si tú recomiendas que si empecemos a utilizar o meter la factura sin IVA, toda sin IVA. Sí. No una con IVA. Non, claro, si tomas unha decisión ten que ser todas. Sí. De feito, por exemplo, cando estou con unha xente que está en estimación en módulos que non teñen factura, fan pago, por exemplo, ¿no? E eu lles pregunto, e se pides factura te cobran máis? Entonces, por exemplo, o típico, unha empresa de servizos que veñen a facer unas horas de tractor, te cobran 1.000, digo, si pides factura te cobran máis. Díceme sí, que meto? 1.000. Va a ferretería e lle dan un ticket. Na ferretería realmente paga o IVA. Entonces, pago esto a ferretería, bueno, non me dan ticket, me dicen gaste en ferretería 400 euros. E eu deduzo deses 400 euros, quitolle o 20% de IVA. Entonces, a veces hai aproximacións, porque ao mellor en eses 400 que mercou en ferretería, pois había algunhas cosas con IVA do 7, bueno, con IVA do 10. Perdón? Hai facturas que traen dos impuestos. As facturas traen os impostos. Sí, pero vas a unha ferretería, por exemplo, a ferretería do barrio, que é o que adoita pasar a xente, van á ferretería e dañe un ticket, non lle dan un albarán, e se lle dan un albarán ven sin IVA, precisamente porque non queren ter datos, porque eso exuda a fraude, ¿no? Entonces, claro, si tes unha... E moitas veces a xente de módulos xa te chegan con un apunte a mao, sabes? Entonces, 300 euros na ferretería, vale? Entonces, bueno, ali sí que hai aproximación, vale? Bien, unha persoa me preguntou sobre un estudio, bueno, unha serie de estudios que hai na páxina do Ministerio, que se chama Estudio de Costes e Rentas de Explotacións Agrarias, donde comparan, bueno, donde dan datos de granxas da Cornixa e, bueno, de todo o estado realmente, pero dos sitios onde hai leite, ¿no? E me pregunta como valoro eu isto. Uno, eu non son quen de valorar o traballo dos demais así como así, para empezar. Dous, mirei un pouco de utilizar esa reflexión para facernos reflexionar precisamente sobre a utilidade de datos de xestión que hai por aí, ¿no? Uno, si tedes unha empresa, unha fonte de datos que vos dá unha serie histórica, é dicir, con varios anos, bueno, pues eso sempre vai ser útil, porque comparades que é o que ven eles entre varios anos. Van a utilizar sempre a mesma metodoloxía, co cual, se fan unha evolución, esas conclusións sobre a evolución vos van a servir. Cal é o problema? Que a máis alá desto, cada grupo de xestión, cada técnico de xestión, cada entidade que fai xestión ten a súa metodoloxía, vale? Entonces, comparar datos é sempre un pouco peligroso. Tes ali un estudio que te sale do Magrama, pois está moi ben, pero está feito ca súa metodoloxía. En que medida eu son quen de comparar os datos deles co meu, teño que afondar máis. Teño que ir a raíz un pouco de saber como teñen eses datos. ¿Vale? Una tontería, pero para citar cosas que veremos despois, ¿no? Metes o leite de verdade, o sea, metes leite producido ou metes leite vendido? Eu traballo con leite vendido, pero se produce máis leite do que meto na miña xestión. Ese leite pasa aos xatos ou pasa ao cubo do lixo, ¿no? O facer así, eu vou dividir entre menos litros, co cual os meus custos e os meus ingresos van ser maiores, ¿vale? Que outra granxa, que outro grupo de xestión donde van a meter os datos de leite producido total. Entonces, bueno, sempre hai que ter eso. Pódeche dar unha idea, é dicir, ti sales na túa granxa ou no teu grupo de xestión, sales con un custo en sanidade de 2 céntimos en litro e ese outro grupo de xestión te sale con 1,20, pois igual eu teño un custo moi alto. Ou a ver que meten ali, porque igual meten menos cosas que a ti. Entonces, eso é un pouco tal. E vos poño unha última cuestión con ollo cos expertos. Vale? Eu son tremendamente crítico cos expertos
sobre todo os da administración, con perdón, porque vin unos poucos. Eu vin estudios de xestión en produción de leite ecolóxico que se fixeron con chamadas por teléfono. Mais ou menos dime o que gastas desto, do que gastas daquelo, do que gastas do outro. E despois ves isto publicado por unha empresa super chachipiruli que son os mellores expertos do mundo mundial, ¿no? Entonces, os expertos, cuidado con eso, cando tedes cosas. E non teño máis valoración dese traballo, dime. No, eu me tiña esta pregunta. Vale. Porque, non era máis que nada, pois xa sei que cada metodoloxía, cada estudio dá os datos completamente distintos, non? Depende da metodoloxía que se meta. A mí o que me chamou a atención é o mal que queda a comunidade autónoma galega. Sí. Sí. Me chamaba a atención, porque somos a comunidade, según ese estudio, é mellor que fixemos todos. Sí. Sí. Entón, eu mirei un pouco os datos, pero tive no tempo hasta collín os datos o sábado, entonces había un fin de semana no medio, fixen o que puiden. A mí en ese estudio hai varias cousas que me chaman a atención, vale? Una, dos autores que te dicen no final, pues buscas na rede, non atopas nada. Es decir, son autores que descoñecidos en todos sitios. Igual son xente super válida. Eu non teño ni a menor idea. Pero chámate a atención de que en rede uno es unha xestoría e da Galiza te dicen que teñen 64 explotacións, pero non aparece datos de ningún contacto para Galiza. Entonces, de onde salieron esas 64? Eu me imagino que de algún grupo de xestión queda o de Clun, queda o de Seragro, que non son 64, o de Clun pode ser que tiña tal, queda o da CAP, e para de contar. Entonces non sei tampouco, igual sí, sirven. Ahora tamén hai unha cosa que ter en conta, importante, que quería decir respecto de isto. Todos traballamos con medias, pero ninguna das medias que se usan nos grupos de xestión é representativa. Ollo, A única que sí a mí me parecía medianamente representativa era a das axes que se facía. As axes fixaste ti cando falamos antes, no? Cando estaba Barbeito, que non facía no CIAM, tiña eso, sobre 400 e pico de granxas. Os datos se recollían mal. Así. É dicir, fatal non, mal. O sea, entre ben e mal. Vamos a deixarlo así. É dicir, non eran datos moi fiables, pero o seu grado de fiabilidade tampouco estaba tan mal. Vale? Pero claro, son 300 e pico. É dicir, a nivel estadístico sí que tes un grado de significación bastante alto. Ese estudio de aquí, pues claro, meten unha comunidade 60 granxas, en outra 150, porque claro, aquí, perdón, dixen que non coñecía nada. Neste estudio está o do Intia, o do Irta ahora, os de Inchaurrandieta e todo eso, os de Navarra, e os do País Vasco, que se xis que son dúas entidades que ali dos datos non hai nada que decir, chapó, fano como teñen que facer. As outras zonas non o sei. Entonces, pero sei que presentando datos de 60 granxas non podes decir que é representativo. É representativo dun grupo de xestión. Da mesma maneira que os datos que presento do meu grupo, se vos fixades ben, eu metín cosas correxidas, metín anos distintos, sabes? Para que non vos quededes con eses datos, porque ao final eses datos son os datos de un grupo. Representativo dun grupo. A min en alguna vez fixoseme esa crítica, que eu estaba enseñando datos que son do meu grupo e temos xente que é mellor que os demais. Que non é verdade, pero bueno, quero decir, sí, é xente que é distinta, vale, pero eu recoñezo, non son representativos de datos medios da Galiza, nin de coña. Entonces, claro, a non ser que estés traballando, pois os de Intia, por exemplo, os de Navarra, pues traballan prácticamente co 100% das ganderías de ali. É dicir, se lles quedan 100 ou 200 granxas, non sei cantas xa, porque vai eso en picado para baixo, están todas en xestión, co cual, pues ali teña representatividade, efectivamente, pero non é o noso caso. Entonces, os estudios sempre hai que tomarlos así. Lóxicamente, tamén vamos a decir unha cousa. Ese estudio a mí me chama a atención de que a primeira columna e a que destacan os resultados é euros por vaca. É dicir, se ti faz esa orientación, estamos na universidade, tamén podemos falar de universidade e da ciencia. A ciencia non é neutra. Vale? Por eso
temos que ter estudios por un lado, estudios por outro, se combinan, se contrastan, vale? A ciencia parte dunha susceptibilidade que ten o propio investigador, o propio equipo investigador que está investigando, ¿no? Entonces, cando ti me fas unha presentación de resultados de xestión metendo primeiro euros por vaca, a túa orientación ideolóxica está clara, no que queres demostrar que canto máis vacas, mellor. O sea, vas por aí, co cual os resultados que podemos ter en Galiza pior, lóxicamente, que o resto. Porque, claro, a túa base, si fas euros por vaca, estás pensando en vacas que están dentro e en confinado. Donde o factor limitante precisamente é o número de vacas, o espacio que tes de cubículos. ¿Vale? Entonces, claro, si partes desa premisa, vas a sacar unas conclusións donde posiblemente os galegos terminen mal. Pode ser. Bueno, xa me estendín esas xeralidades. Bueno, eso se repitió. Alguén me preguntou que medias usaba eu e se fago comparación. As medias que vos presentei en todos os datos son as medias do noso grupo e non fago comparación regional. Fixeno unha vez sacando, me vou a meter coa xente, se me escoitan algún me van a matar, pero bueno, coa xente de Pastoriza Meira, para sacalos do gasto de maquinaria tan brutal que tiñan os de Pastoriza Meira respecto do resto do mundo mundial. Era para meterme un pouco con eles, pero bueno, porque xaría, non porque o meu grupo é demasiado pequeno para facer un estudio a nivel regional, non? Un debate interesante. O servizo, alguén me comentou que o servizo de carro mesturador debería ser contado como un custo variável, porque o custo depende do tempo que está, depende de onde están as máquinas, as materias e tal e cual. E digolle que sí, que ten razón. E utilizo isto como exemplo para volver a decirvos unha vez máis o mesmo. A xestión é unha ferramenta. Úsala como che dá a gana. Podes ter un sacho máis grande, máis pequeno. Depende de cada un. Pois podes ter unha ferramenta de xestión feita dunha maneira ou feita doutra. A mí eu tardei como 5 anos en entender eso, porque eu buscaba pois cousas que saíron. E cal é o indicador e cal é o número exacto para o límite de préstamos, eu que sei. A xestión é unha cosa moi donde hai que andar de forma moi flexible, vale? Entón, no grupo noso a mí me parecía que a xente estaba pagando unha cuota e o veían como unha cuota. Todos os meses teño que pagar eso, vale? Entonces, naquel momento decidiuse meterse como custo fixo. Tamén pensando nunha cousa. Si ti tes un carro mezclador, telo que amortizar. Si pagas, parte dese custo de amortización está ali. Entonces se compara, é un custo fixo. Pero entendo, e podo estar de acordo con esa persoa, se podería meter como custo variable. De feito, cando falo de custos de produción, de custos de ración, uno dos que meto no custo da ración, o carro mezclador entra como custo variable. ¿Vale? Entonces, bueno, a cuestión es saber dónde metes cada cosa. ¿Vale? Bien. Un pequeno detalle que hubo dunha persoa sobre a táboa o vídeo que presenta a táboa de financiación. Entonces, ali hai unha cosa que esta persoa non entendeu ben e por eso quero volver a pararme con eso. A táboa de financiación, de financiamento, es para que señamos conscientes de onde se nos foron os cartos. ¿Vale? Temos que entender onde marcharon os cartos. Por eso, temos unha columna que son os usos e a outra que son os recursos. ¿Vale? Teño cartos, recursos, e os utilizo para facer cousas, usos. ¿Vale? As dúas cousas. Entonces, aquí que é o que pasa neste sitio de aquí? Que nun ano tivo préstamos de capital por un valor de 4.000 euros e no outro ano por un valor de 67.000 euros. ¿Vale? Posiblemente, non o sei, pero para dar, por exemplo, unha estimación, o mellor os 4.000 aquí son os custos de formalización do préstamo, notario, seguro, o mellor mecheira, que pode ser, porque non me acordo. Vale, isto por un lado. Logo, fixo investimento este ano por valor de 450 euros, non máis. Vale? Entonces, se facemos usos menos recursos, o saldo de investimento, que sería o revés, sería esto, o sea, perdón, esto menos esto,
teño 3.800 euros que vou a contar en negativo, vale? Porque isto, negativo como uso, eso é un recurso. E o que fixen ali é ganar 3.800 euros, porque teño máis recursos que usos, vale? Que pasa o ano seguinte? Que teño estes 67.000 de préstamos concedidos, a maiores unha subvención de 15.000, pero é que isto para pagar un investimento que é moito máis caro, que é de 100.000. O balance entre uno e outro son 19.000 euros. Aquí, entre usos e recursos, perdo 19.000 euros. Aquí, entre usos e recursos, gano 4.000 euros. De ali que aquí vou a engadir ao meu autofinanciación o saldo de investimento, que neste caso me vai a engadir a variación de fondos. Porque realmente funken de crecer en 3.800 euros no balance de investimento. Collín cartos, pero non os gastei. Entonces ten que contar en positivo, vale? Neste caso é distinto, porque aquí fixen un investimento e gastei máis cartos do que conseguín por fora, tiven que meter cartos, co cual a miña capacidade financiera tivo que se reducir, porque tiven que meter eses cartos. De ali que aquí apareza 18.000 en positivo e cando fago a suma, aquí sale negativo. ¿Vale? ¿Explíqueme? Vale. Bien. Vamos a entrar no producto bruto. Alguén me pregunta si teño unha ferramenta para ver como maximizamos os ingresos, sobre todo pensando en valorar que pasa se subo litros e baixo calidades. Bueno, fundamentalmente, que nos interesa? Facer litros ou facer calidades? Vale? Entón, contestación. Ahora mesmo, si tivera máis tempo, esta mañá traballaba máis o tema, pero non me deu tempo, por un lado. Es unha cosa sobre a que estamos traballando con lentitud por unha cuestión que ahora mesmo as primas que se pagan a calidade siguen sendo moi pequenitas, co cual non é un problema de primeira orden de momento para nós. Pero sí son consciente de que aquí, de feito, algún operador xa empezou a traballar de outra maneira e temos que sí facer ese tipo de cousas. Dúbido de que consigamos algo fácil por unha razón, que non hai unha relación lineal. É dicir, se ti operas que facendo 1.000 litros por vaca máis ibache baixar a grasa en 2 puntos e a proteína en 1,5, pois ben, pero ese dato non o hai. Porque ti podes ter un incremento ou unha reducción de produción que non vai acompañado de un aumento ou reducción correlativo, no mesmo sentido ou no sentido contrario, digamos, lineal, non hai unha relación lineal entre unha cosa. Non hai, digamos, causa-efecto. Depende moito da ración como está feita e de como racionas tu ración. ¿Vale? Entonces, incluso se pode subir litros e subir calidades, é dicir, depende da situación de partida. Entonces, teño serias dúbidas de que un modelo matemático me permita definir una especie de óptimo, ¿no? de litros producidos en función das calidades. E non coñezo tampouco, pero eso é por descoñecemento, pode ser, non coñezo tampouco xente que este traballando con ese tipo de cosas, porque ali tamén meteríamos pois o cálculo de leite de brao e leite de inverno, cando vayamos a ter esas cousas. Dime. Bueno, no noso caso sí que houve un momento onde si usamos esa ferramenta, pero aí, bueno, creo que apuntabas, hai moitas cousas a ter en conta, non? Porque aquí, neste caso, bueno, pois o que si intentaba era facer máis litros porque no momento, bueno, pues había unha reducción de vacas de leite e era un pouco manter, porque tiñamos margen de producción en varias cousas, manter eso, bueno, pues máis que nada, sin incrementar para nada o da ración. Por eso aí decía, e comentaba un poquinho, bueno, pues unha ferramenta que sí que temos que ter moito en conta, que son os nosos forraxes propios. Entón, claro, moitas veces aquí isto a mí parece moi variable,
dependendo con que tipo de ración tens que contar, porque se vas a facer máis litros con menos calidades, como che vai supoñer moito en canta, pero si facer eses máis litros, entre que xa sabes de ter esas calidades, porque non sempre, porque faigas máis litros con menos calidades, a ración ten por que ser menos costosa. Entón, eu creo que aí hai moitos puntos e neste caso para tomar este tipo de decisións. Eu creo que ter en conta se esa sería a ferramenta idónea para facer ingresos, e aquí a decisión que teria que ser o técnico de alimentación, que sería quen de... Eu a pregunta esa, de todas, a pregunta esta entendina como pregunta estratégica. Es decir, eu agora son gandería e entrego 500.000 litros de leite. Que máis me interesa? Facer 550 ou quedarme con 500 e traballar sobre un incremento de calidades? Eso entendí eu que a pregunta iba por aí. Entonces, método, te digo, non o pensei e nin mirei o que hai por aí sobre este tema. Entonces, claro, a referencia para min era facer eso sin cambiar coste de ración, lóxicamente. Agora, tamén podese facer o estudo de outra maneira. Perdes cartos, o sea, calidades canto máis altas mellor en un contexto fora de cota, ¿no? Da igual o nivel que hai, canto máis calidades mellor. Hai que mirarlo en ese caso a nivel de coste de ración. E nos ali sí que, en xestión sí que tivemos un caso destes donde subiron a produción, baixaron calidades e onde que non se notou. E vemos, claro, a ano vista neste caso, porque é unha granxa que fai pastoreo, co cual mes a mes non nos sirve cando estamos en pasto, temos que facer unha comparación ano por ano, ou polo menos eu fago así, e de un ano para outro vimos, mira, subiches 20, 30, 40.000 en litros en produción, vale, estupendo, pero as calidades se foron a tomar por viento e entonces todo pior. E se nota nos números. Pero bueno, teño que contestar a esa persona, pois nada, o sinto, pero non teño este tema traballado. Aquí podo meter o tema do gando vendível, vale? Hai efectivamente nos traballos de xestión as dúas tendencias. Traballar con gando vendível, que é o que fago eu, é dicir, por un lado, ingresos de gando, ventas de gando e unha valoración da diferencia de inventario, que é unha cosa bense complicada de entender, o sea, costa o seu. E despois está outra fórmula de amortización. Por que escollín eu o gando vendível? A fórmula de amortización nos obriga a diferenciar o que son vacas do que son novillas. Vale? É moi interesante porque nos permite traballar por objetivo, é dicir, ti podes decir, mira, eu quero vacas que aguanten 3 partos. Confinado, vas que chutas, se aguantas 3 partos. Podes decir, non, eu quero subir a 4, quero ir a 5. Vale? Con amortización é moi fácil vixiarlo, porque ves se consigues ese objetivo ou non. Cal é o problema? Que tes que ter todos os partos, os primeiros partos apuntados como é debido para facer eso. E a realidade, que é un pouco o que dixo Diego, un dos seus traballos maiores é de facer o censo de animais. Si facemos unha amortización, temos que ser exquisitos co censo de animais, é un puto coñazo. Son mal falado, pero creo que nos entendemos ben sendo mal falado. É o censo que fago, o censo da oficina virtual e acabouse. E entonces non gasto tempo. Censo de oficina virtual. Tes un problema no censo da oficina virtual que son as novillas de máis de 2 anos sin parir. Pero eso máis ou menos co grupo que hai, pregunto, oye, cantas novillas tes sin parir? Outra posibilidad sería facer amortizacións metendo sistemáticamente un animal de máis de 2 anos e unha vaca. Eu teño en pastoreo e en ecolóxico, ou non, teño ganaderías que lles interesa ter partos, o sea, non lles crea problemas, ter partos de animais de 27, 28 meses. Claro, ti metes isto e xa te falsea todo. Entonces, moitas veces na xestión tamén temos que facer unha diferencia entre o que sería un traballo teóricamente, académicamente ben feito e o que é traballar no campo.
e eu traballo no campo. Entonces hai cousas que me salto, sei que metodolóxicamente está mal, a nivel académico, cousas que facemos non son as mellores, porque efectivamente é mellor, desde o punto de vista económico, da ciencia económica, é mellor facer un estudio con amortización. Pero me supón tanta carga de traballo a maiores, tanta carga aos produtores tamén, que mira, o fallo a aproximación que teño é pequena, o erro que teño é pequeno. Entonces paso e non fago amortización do gando, unha das preguntas que hubo por aí, ¿vale? Bien, en cuanto a recría dos custos variáveis, bien, alguén me plantexa que hai que facer unha valoración do leite de recría, e digolle que sí. Nós estamos podemos facer unha xestión de moi alto copete, que poquinho a pouco é o que se está comentando por aí, e a xestión de alto copete dice que vos non é verdad que tedes gandería. Eso é mentira cochina. Vos tedes un taller de maquinaria, vos tedes un taller de producción de leite, vos tedes un taller de recría, vos tedes un taller de millo, vos tedes un taller de cultivos, e tedes o taller de pregar ca sobra, ¿vale? Tedes varias actividades, ¿vale? E se queremos facer unha xestión, wow, chapó, cada un deses talleres debese estudar por separado. E o que estudiamos son os fluxos entre a circulación de cousas entre eses distintos talleres. Entón, facendo eso desta maneira, que temos o custo exacto de produción de millo, para entrar en cousas que veremos despois. Desta maneira, a miña gandería, a miña produción de leite, compra millo ao taller de produción de millo, ao precio que yo vende. Comparo eso co precio internacional, o co prezo de mercado, e decido se me interesa producir millo ou non, porque teño ese costo de produción aparte, ¿vale? Entonces, o leite de recría é igual. No taller de recría, que faigo? O taller de recría compra leite a ganadería de leite. Que faz con ese sistema? Ti tes unha xestión donde o faz por leite producido. Todo o leite que se produce se contabiliza. Tes como ingreso o leite que vas a dar a recría e tes como custo variable de recría ese leite. É dicir, o metes en positivo e en negativo. Polo mesmo importe nos dous lados. Eu non faigo eso. Non faigo eso porque, por a razón seguinte, por unha cuestión de estar prácticos no campo. Segundo de algún gandeiro, un xato come 2 litros de leite ao día. E segundo do outro, 12. Que fago con eso? E ademais son datos de verdade, Que fago con eso? Ademais, dalle 15 días ou 20 ou 30. Entonces, hai moita aproximación nos datos que me dá a xente sobre isto. Como eu entendo que vai en positivo e en negativo, me quito esa aproximación e meto leite vendido. E así non me meto en pajas mentales con que se deu máis ou menos. Claro, teño un gandeiro en ecolóxico que fai toda a recría con leite ecolóxico. E ademais non desteta os 3 meses, sino que desteta os 4, os 5 e os 6. E ao mellor vai facer carne tamén con ese leite. Decidimos sacalo do grupo de xestión. Por qué? Porque teño que contar ese leite. É dicir, que contamos unha bicha, imaginades vos, unha recría de 5 meses, que litros me bebe o día? 15, 20... un montón. Se non contabilizo isto, termino con vacas que producen 3.000 litros. E digo, pois é unha mierda. Pois non é unha mierda porque hai un montón de litros que marcharon. Non podes estar dentro dese grupo con esta metodoloxía. Temos que facelo de outra maneira no teu caso concreto. Vale? Claro, outra cousa é unha gandería, pois grande, onde hai 4 ou 5 persoas traballando. Uno podese dedicar estrictamente a apuntar todos os litros de leite que van todos os días para a recría, ou un sistema de oleoducto especial, como vos comentaba outro día, un lactoducto, perdón, un lactoducto para os becerros e para a recría, e pois xa sabes, metes un contador, xa sabes cantos litros. Tes unha maneira de contarlo, pois podería ser, vale? Entonces, de acordo con eso, se pode efectivamente meter o leite da recría. Non o meto por
tema de agilidade na xestión. Vos tamén eso da xestión vos digo un pouco a respecto da pregunta que facías ou da reflexión que facías ti, non? Eu cando empecé, non sei se vos comentei iso, non, creo que non. Cando empecé a ser autónomo e tal, pues era emprendedor. Emprendedor, me gusta esa palabra, genial. Vale. Co perfil de emprendedor que teño eu. Pero fun a un centro de empresas e fun asesorado. Ali tivemos un programa de asesoramento brutal, la hostia. Asesoramento fiscal, laboral, contable, informático, de todo, vamos, de como, incluso, bueno, de como lavar os platos, non, pero asesoramento brutal. Cando me din de conta, levaba 3 meses sin facer nada. Nada máis que traballar para dar datos ao asesoramento. Igual non é rentable eso, porque se cifro eses 3 meses de traballo, son 3 meses que non tiven ingresos. Son 3 meses de traballo, por moito que mellorase, a mellora que vou a ter o que tiña co programa ese, non me iba a permitir absorber ese tempo que gastei. Entonces tamén hai que buscar unha maneira, un compromiso sempre entre tempo de traballo e fiabilidade dos datos. O mellor ás veces tes datos un pouco menos fiables, pero moito máis rápido. Entonces, traballas un pouco con eso, e eso imos ver varias veces. Si ti queres ter unha información sobre o manexo da recría frente a unha decisión, por exemplo, do tipo, que faigo? Recrío eu ou me mando a un centro de recría? Non hai tutía, tes que facer un estudio parcial específico desto. E tes que empezar en algún sitio da túa xestión, que é distinto un pouco da xestión global que faigo eu para todos os do grupo, tens que facer o teu especial estudio dicindo as horas que botas que a recría, os medios que van para a recría, en termos de cantos kilos de forraxe, cantos kilos de pienso, cantos kilos de leite, as medicinas específicas, o sea, tens que facer unha xestión aparte do taller da recría para saber canto te costa esa recría frente ao resto. Estudios parciais, que nada nos impide en sesión facer eso. Pero si xa de por sí, cando estamos en un curso de difusión, non xa de por sí, sabes que aos gandeiros gandeiras valles costar apartar datos, meter datos, sentarse unha vez conmigo 4 horas ou 3 e outra vez 3 horas. Si xa lles costa eso, decirlle que en riba de todas as menciñas teñen que coller as facturas e decirme esta pas novillas, esta pas vacas, esta pas novillas, esta pas vacas, esta pas no... e esta pas novillas e as vacas. Nos matamos. Entonces, de momento, non faigo máis nada. Bien, aproveito o tema de mantemento das instalacións que me decías, que o meto en custe variable. Bueno, tamén se discute. Fue unha opción inicial e entonces ahora deixo dentro como custo variable, entendendo que son máis os custos de mantemento efectivamente da leitería que os custos de arreglar un teito, de arreglar unha cornalliza ou tal. Pero tamén é unha decisión. Podían ser custos variables, custos fixos. De feito, non pouca xestión consideran, os franceses, por exemplo, consideran como custo indirecto, como custos a maiores moitas veces. Meto no mesmo paquete a luz. A luz, pensamos que canto máis leite tes, máis tes gasto de enfriamento do tanque. Vale? Como o considero eu. Contrapartida, pois pagas máis de fixo que de variable, o mellor, entonces sería un coste fixo. Se discute. O que hai que facer é analizar. Ti sabes que cando consideras ou miras os custos variables meus, pois van estes custos en variable. Entonces, si comparas con outro grupo de xestión que non o fai desta maneira, terán menos custo variable, máis custo fixo. Eso é un pouco o tema. Non sei se iban por aí os tiros. Sí, o que pasa que, bueno, dentro dos custos variables que eu non discrepaba sobre o custo variable, porque o mantemento de instalación me parece que ten que ir aí. Si non hubiera algunhas das cousas que poñías como o mantemento de instalación, non podía ser roupa de traballo. Vale. Inicialmente... Que a mí aí parece máis de... na parte de sanidade. Vale. Bueno, son todos de cousas que fun... Sí, filtros, bueno, sí, podía ser, depende. Mira, despois, vamos a ver, eu traballo con un grupo, vale? É dicir, na xestión que faigo eu teño, e é o que dixo Segade, non? Teño moito interés en que
a xente poda comparar con outras granxas. Vale? De feito, non poucos dos que están no grupo noso están por eso. Están porque en un momento dado ven os datos dos demais e poden falar cos demais de por que ten ese dato así ou poden ir a ver a granxa e facerse unha idea. Entonces, a partir dese momento, e o vou repetir para outros temas, a partir do momento onde faz así, necesitas unha certa uniformidade dos datos. É dicir, hai cosas que temos que coller igual. E non é correcto. E non é correcto porque, efectivamente, despois depende de cada un na súa xestión. E veremos en outro exemplo. Entonces, bueno, pues o criterio de momento foi ese. Antes metíaos en outros custos. Todo o que é roupa, calzado e tal, metía en outros custos. Pero frecuentemente, por exemplo, gastos de botas, vestimenta e todo eso, ímolo ter relativamente ben reflexado en granxas que teñan empregados ou en SATs donde se dan soldos que en unha granxa familiar. Se utiliza un xersei vello e vas a comprar unas botas, non as metes, ou outra vez, pues me pasa a segade as súas facturas e veixo botas e resulta que eran botas para a sogra, o sea, para a mai para ir ao xardín e colaron do medio. Son erros pequenos, sí, son erros pequenos que hai. De ali un pouco tamén, dito de paso, o interés que a xestión a faigades vos e non eu. Eu co grupo meu sempre estou ali, os datos tedes que meterlos vos. Pero bueno, pues prefieren pagar que os meta eu e asumen un marxe de erro. Pues por que non? Eso cada un. ¿Vale? Bien, ahora entramos no tema alimentación. Entonces, una cuestión interesante. Me pregunta unha persoa ata que prezo é interesante meter o millo na ración. A primeira cuestión que lle teño que preguntar é de que prezo me falas? Se me falas do custo de produción do millo que tes ti ou do prezo do mercado, que pode ser maior ou menor. Entonces, primeiro temos que saber a que nos referimos, ¿no? E despois digo, eso non é un traballo de xestión. Realmente. Eso non é un traballo de xestión. Digo que é un traballo de nutróloga, en combinación coa xestión. ¿Vale? Por qué? Porque, claro, primeira pregunta dentro desto, que alternativas hai a ese millo? En termos de enerxía, en termos de fibra, non hai outro produto, mesmo sorgo, é dicir, non hai outro produto que seña comparável estrictamente co millo. ¿Vale? Entonces, digo, quito millo e meto erva, pues non son os mesmos produtos, hai que facer outra cousa. Entón hai que razonar en termos de ración, non en termos de un solo produto. E ademais, esas alternativas tamén hai que meterle prezo. Entonces non hai un dato que me diga, mira, meter millo hasta tal prezo, imposible, porque depende do prezo que o vas a comprar ou do prezo que o produces e depende do prezo que comprarías os produtos alternativos ou do prezo a que metes a produción dos produtos alternativos. E o custo de produción, o falamos unas poucas de veces, estamos traballando con vida. Entón, un ano chove, outro ano non chove, co cual un ano o coste de produción é X e o ano seguinte o coste de produción é Y. Co cual, pues, facer unha relación ali é un tanto complicado. Entonces, sírveme isto para mostrar tamén os límites da xestión. E tamén temos que terlo claro. A xestión é unha axuda. De ninguna maneira imos poder ter unha reflexión do tipo gastas 2 e tes que estar en 1,5. Porque sí, e tes que facer eso así. Eso en xestión non ides terlo. Por eso é tan desestabilizador, porque, comentei unha vez, obliga a tomar decisións, obliga a pensar que temos que tomar decisións, e hasta vai ben pouco, pois tiñamos todos os asesores a dicirte faz isto, faz aquilo, e ti facíalle caso ou non, pero moitas veces facíalle caso a isto porque o dixo fulano, e a xestión pois te obliga a reflexionar máis e a ese tipo de cosas de ter erros. Entón, ata que prezo é interesante meter millo na ración, non o sei. Non o sei, e ademais non hai ese dato. Non hai ese dato. Vale?
Vale, eu creo que me expliquei con eso en cuestión de alimentación. Vou facelos todos e despois te paro para as preguntas que tiñas, vale? Concentrados. Bueno, sí, unha das cosas que dixeches. Eu traballo moito, vos comentei o indicador de concentrado por litro de leite, vale? Por que traballo con isto? Facendo análisis estadístico dos nosos datos, que os temos ademais con un grupo suficientemente grande como para que a análisis sí que tiña valor, atopamos correlación. Que quere decir eso? Digo para os estudiantes, vaya. Que quere decir eso? Que hai unha relación existente entre beneficio da granxa e gramos de concentrado por litro de leite. Non é unha correlación a nivel estadístico de facultade interesante, é dicir, para os que controlades desto, o coeficiente de correlación debe estar en 0,6 ou por aí, pero a nivel de 0,665, pero a nivel de traballar no campo é super válido ese número. É dicir, non podo decir, ti estás gastando 395 gramos de concentrado por litro, entonces vas mal. Ou vas ben. Non podo decir eso. Pero sí podo decir, pues igual hai que mirarlo. ¿Vale? Igual hai que mirarlo. A tendencia. Teño un indicador que me indica. Entonces, a probabilidade de que vayas peor tendo máis gasto de concentrado por litro é máis alta. É un pouco esa idea. Entonces, como razonamos nós o custo en concentrado dentro da alimentación? Dende logo, canto máis baixo, mellor. Despois, todo o que é razoamento a nivel de ración vaise mirar por un nutrólogo que vai a facer outro traballo de xestión distinto a este traballo anual que facemos nós. Dime. Ahora, lo que estabas dicindo ahora de canto máis baixo o coste, canto máis baixo a cantidade de gramos por litro de leite, en principio mellor. O que pasa é que cando falamos de alimentación ou de nutrición, ás veces vai correlacionado o precio. É dicir, sí, para obter baixo gramo, temos que traballar con materias primas máis costosas. Por exemplo, colza e soia de 47, por un exemplo. Entón, hai que ter en conta despois, cando vexamos de que a alimentación, traballar con menos gramos, que técnicamente é moito mellor, sin embargo, o coste non necesariamente vai baixar, incluso pode o litro de leite, o ver o factor este que moitas veces é canto costa o kilo de pienso consumido. Aquí preguntan, teño que volver a repetir, así rápido, preguntan un pouco pola la relación entre coste do pienso, cantidad de pienso, sobre o custo de alimentación. É certo. Eu digo como indicador un pouco, porque se preguntaronme, ¿no?, sobre o tema do concentrado, onde eu sitúo en toda esta historia. Entonces, un indicador, digamos, intuitivo, rápido, é este. Despois hai que andar tecendo moito máis fino. Eu no grupo noso, a miña estrategia de traballo é que compensa moito máis traballar con piensos caros reducindo cantidad. No quita que teño unha granxa que fai o seu propio pienso, compra as materias primas, traballa con colza moito máis que con soxa, gasta máis concentrado e xare mellor, contradicindo a miña recomendación xeral. Pero en este caso tamén temos datos de xestión para mirarlo. En base a reestructuración. Sí. O importante é que tes datos de números de xestión que son, ali sí que é o que vos decía nuno dos grupos, que non son os datos da ración feita no papel teórico, ni con cálculos teóricos. É a ración que te sale a fin de ano, é dicir, non ten nada que ver, porque técnicamente é unha herexía o custo de ración que sacamos en xestión, é dicir, non ten base zootécnica. É un indicador de xestión, é un número de como traballamos, pero incorpora moito máis cousas. Entonces, a fin de ano sí que nos interesa mirar a evolución. De feito, hai anos podemos metelo, ¿no? Eu deixei de facer ese traballo porque xa estou tan convencido de que pasei desto, ¿no? Pero donde facíamos mirando un ano e outro, variou de tal maneira o teu coste de alimentación
Que porcentaxe se debe a máis menos forraxe comprada? Que porcentaxe se debe a prezo do leite, a prezo do concentrado? E que porcentaxe se debe a cantidad de concentrado? Entonces xogábamos cos tres e decía, mira, este ano, por exemplo, se daban casos destes, ¿no? Este ano, pues baixaches en alimentación, que bien. Claro, baixas 1 céntimo en alimentación, pero resulta que 0,75 se debe a prezo do pienso. Por qué? Mercado internacional. Non é porque cambiaches ti de pienso, é porque o mercado internacional este ano foi máis barato. Entonces, non me viñas a decir que fuches mellor este ano, é mentira. Incluso pode que fora pior. O que pasa é que hai un elemento externo a ti, que é o mercado internacional, que significou que o prezo do pienso baixou. Entonces, ali é onde metemos un pouco concentrado. Que hai que combinar, efectivamente, con unha xestión, que en eso estamos tamén desenvolvendo alguna cousa en estes tempos para facer unha xestión mensual moito máis apegada ao que é o custo mensual. Vale? Dime. Falando, por exemplo, no noso caso, nos este ano, comparado con o pasado, non baixamos os granos por litro, pero, dado o resto da forraxe que complementa a opción, pois o que é a digestibilidade, que é o final que máis se está mirando agora, é moitísimo mellor, os forraxeiros son bastante mellor, entón permítenos non baixamos o que é en gramos, en kilos de concentrado por vaca, pero, sin embargo, o incremento neses litros de leite sí que fai que ti, ainda dando os mesmos, si baixas. E ademais, por eso digo eu, outras cousas, desde o meu punto de vista, a importancia das nosas forraxes propias, porque este ano notámoslo moito, porque non é por un mercado internacional, sino que por encima a mestura é máis barata. Claro, isto que comentan aquí entón é o caso dunha granxa que ten forraxes mellores, por vaca sigue dando a mesma cantidade de concentrado, pero as vacas dan máis, co cual o dar máis, a cantidade de concentrado por litro baixa. ¿Vale? Por eso utilizo precisamente o indicador de concentrado por litro. Porque ademais, quero dizer, neste caso, a tonelada, por así decir, dese concentrado é máis barato. Ademais, con un concentrado máis barato, porque forraxes mellores, lóxicamente. Como traduces isto nos resultados de xestión? Tradúcelo en que por litro de leite vas a ter menos gasto de concentrado. É unha cosa que vexo o que pasa frecuentemente, ou agora con o noso grupo xa algo menos, pero que pasaba frecuentemente, bueno, pois as vacas comen sempre o mesmo. 10 kilos de concentrado, ou 8, ou 9, me da igual. O ano que tes unha reproducción que funciona relativamente ben, as vacas producen, e producen bastantes litros con 10 kilos de concentrado. Resulta que ti por H ou por B tes dificultades, a reproducción non vai, o ano seguinte tes máis días en leite, tes animais que en vez de producir 9.000 litros van se quedar en 8, pero sigues dando 10 kilos de concentrado. Entonces, os resultados económicos se van para baixo, pero ti o ves, aparte dos números, porque como baixan os animais, sube o indicador concentrado por litro de leite. Por eso esa relación que estou sempre metendo con esto, concentrado por litro de leite. Es aproximado, pero a mí me dá unha boa imaxe. Frecuentemente o que fago, cantos litros entregas unha granxa que ves por primeira vez? Mais ou menos cantos litros das ao mes entregas a vender? Tanto. Concentrado, cantos gastas ao mes? Mais ou menos tanto. Puf, puf. Uno dividido polo outro e dices, aquí hai moita marxe para facer cousas, ou sabes moi ben. Outra maneira de expresar o mesmo é ano de forraxes malas, donde dábamos 10 kilos de concentrado, como a forraxe mala, hai que manter a produción, porque necesitamos animais con máis produción. Entonces, que faz?
metes máis concentrado. E os animais siguen producindo relativamente medio que, co cual sube concentrado por litro, sube o custo de produción de leite. Eu decía, e a xente se mosquea moito comigo, pero o ano que tes forraxes malas, aguántate. O ano vai ser malo sí ou sí. Entón, como vai ser malo sí ou sí, que seña menos pior. Non tentes manter, se tiñas antes producións de 9.000, pois quédate con produción de 8, pero mantes o custo. Eso tamén é unha decisión, é unha opción estratégica. Deixote un poquito. Eso é que xustamente o que acaba de dicer. Hai 2 anos, onde mayoritariamente o que tiñamos era dentro da ración, silodermo, e era malo non, un pouquinho peor. Entón aí xa non era tratar de que tiveses máis cantidade concentrada, porque xa o mesmo técnico che decía que non vamos a conseguir máis porque non temos marxen de traballo. Entón, o que se trata é de estar estables que non nos repercuta no que acabas de falar, que é importante tamén, no tema reproductivo, para que non se incremente, non se dispare, sino que manteñamos algo máis ou menos que poida, por así decir, non empeorar os resultados, pero iso non quere decir que teñamos que dar máis cantidade, porque non vamos a conseguir, porque se esforzamos un pouco máis vamos a ter pésimos resultados. Sí. O risco comentas o risco de degradar a situación querendo manterla. Sí, é así. Bien, máis preguntas. O xurro, me preguntan, algo así, reducí un pouco a pregunta, pero bueno, máis ou menos entendí eso, se o xurro é un gasto ou un ingreso. Bueno, co xurro pasa igual que co tema do leite de recría. É unha circulación interna. É dicir, as vacas fan xurro para o taller de cultivos. De feito, nos visitamos unas granxas fai anos en unha viaxe que fixéramos ao norte de París, donde tiñan vacas, pero realmente eran productores de cereal. Eran productores de cereal e querían vacas para facer esterco para o cereal. O sea que o leite dera cartos ou non era un problema menor para eles. ¿Vale? Entonces, sí que o xurro ten o seu interés. A partir do momento onde decido eu non facer un obradoiro separado, un taller separado de produción de forraxe, sino que o incorporo dentro de toda a xestión, carece de sentido meter xurro ou separarlo, non? Facer un fluxo ali de onde vai o xurro, ainda entendendo que sería correcto facerlo así. Donde imos verlo? Si se utiliza ben ou si se utiliza mal, porque nesa pregunta había cosas un pouco así do estilo, do tipo de, bueno, o xurro nos temos que desfacer del. Si vendes xurro, eu vou meter como ingreso. Se o vendes, vou non meter como ingreso, vai quedar constancia deso. Si o tiras, vai aparecer de alguna maneira no sentido de que ti vas a ter unha produción forraxeira con un gasto maior que o resto. Por qué? Porque tes o traballo de tirarlo e non abonas. E despois todo eso vai ter que ver ca cantidad de abono que estás utilizando. ¿Vale? Entonces, non se separa dentro da nosa xestión, pero sí se entende que hai. En todo caso, o xurro é un gasto, non estou en absoluto de acordo. É un gasto a partir dunha determinada carga gandeira, eso sí. ¿Vale? Pero sempre e cando esteñamos con datos máis ou menos razoáveis, que eso, quen volo marca, vai a ser as normativas europeas de nitratos, que todavía non temos esa situación, pero poquinho a pouco xa se vai ir. Se non o sabedes, seguro que o sabedes. Hai determinados países da Unión Europea onde tes un caderno, todas as ganderías teñen un caderno de campo onde están todas as parcelas e un técnico externo é quen te ten que decir, mira, en esta parcela vas botar 20.000 litros, en esta 10.000 e ademais en este momento, en este momento e en este momento. E teres que facerlo. Despois que se faga ou non, pues, sabemos como funcionan as cousas, non? Non temos eso todavía, pero deberíamos terlo. A min, falades moito dos investimentos, e teño que deixar tempo para falar desto, falades moito dos investimentos, e dos investimentos falamos sempre de aumentar cuadra, de maquinaria, e da fosa non se fala nunca. Eu teño xente que ten que vaciar a fosa cada mes. E seguro que algún de vos tamén está nesa situación. É unha barbaridade. Perderes unha de cartos que non veas.
Por qué? Porque todo ese xurro se perde. Se perde a partir de que contaminades, joder. Tamén. Teño que sacar o lado ecologista tamén. Vale. Pero perder escartos. O rollo de que non podemos botar o xurro en así. Es unha putada, sí. Pero se o metedes dentro, se o deixades máis abaixo, se vai a conservar moito máis o nitrato, o nitróxeno, o nitramón. Ganades en poder fertilizante. Ganades en ter que comprar menos abono. Se o facedes ben. Claro, se levantamos o millo, se levantamos a pradeira, botamos o esterco, como vi eu en algún momento que o metimos no Facebook, ¿no? En plena canícula, con 26 grados, me parece que o meterá no Facebook, ¿no? Con 26 grados ás 10 da mañá, e un xurro recén estendido ali no mes de agosto. Lóxicamente, con eso, tes que gastar en abonos moito máis. Tes que gastar en abonos moito máis. E os veciños van protestar. Dito de paso, despois desto, recibín unha chamada, de alguna persoa, oye, que o veciño acaba de botarme xurro a calor que fai a 3 metros da casa. Como denuncio eso? Pero hai xente que fai esas preguntas. Entonces o xurro nos vai traer cada vez máis cola. Co cual, o xurro non debe ser considerado como un gasto. Es un ingreso, es un beneficio. De, vamos a decir, 2 UGMs por hectárea para arriba. 3, eu que sei. Dime. Sí, eu con esto do xurro, a mí me ten moito medo porque nos están metendo a próxima de rural que é un residuo. Hasta que acabamos chamando residuo. Entón, eu penso que é un residuo para ganderías en terra. Pero o resto das ganderías se dedican a ganderías en terra. Entón, para mí, as palabras non son inocentes, están intentando convencendo de iso. E despois dos conselleiros de Aganeiras temos parte de culpa do manos dos xurros, pero bueno, tamén o tema de molestar aos novos vividores do rural, eu aí teño sempre a historia de que si tes un sitio 14 hectáreas de millo e botas herbicida non molesta a nadie, porque non cheira ni... Os franceses te contan de que teñen que ir a sulfatar de noite para que os veciños non o vexan. Claro que, bueno, o do xurro é un residuo, pero o que compras fora, a química para fertilizar é un residuo, é estupendísimo. E o modo de depuradora son maravillosos, pero o xurro é un residuo. Pero, bueno, eso hai que ter cuidado porque nos están metendo últimamente moitísimo, que o xurro é un residuo, é un gasto para a explotación, te lo llevamos e te lo traemos convertido en outra cosa, que é o que van a intentar, concentrando as, bueno, coa historia, como se chama? Co metano, non? Eso, coas plantas de tratamento. Levamos o purín e traemos convertido en fertilizante que non sirve. Bueno, nós temos datos das plantas de tratamento, xa antes eu teño moi claro con elas, no noso grupo, fixo eso. Un ano, despois de perder 8.000 euros, dixo, non volvo. Vamos, clarísimamente, non? Co engaño, aparte de algún dano ás terras que fixemos, que pode ser que seña por eso. O sea que, bueno, esta rapaza, digo, pois demais, estaba comentando que sí, que temos tendencia de decir que o xurro é un residuo cando non o é. Eu vos aconsello, se tedes ocasión, pois a min, eu son bastante seguidor de Juan Castro do CIAM, que é a persoa que traballa con eso, e é para mí unha persoa moi razoável nas súas recomendacións e nas ideas do que conta sobre o xurro, se tedes ocasión. Vale, custos de forraxes propias. Vamos a ver, es la hostia de complicadísimo. Si facedes 100% da superficie, millo, herba de un corte ou unha mestura de herba destas de leguminosa anuais, entonces faciliño. E se o facedes así, non fai falta facelo, clarísimo. O millo é moito máis barato. Entonces, para que facer herba? ¿Vale? Esa é unha conclusión super rapidísima, para min errónea, pero hai quen dice eso. Hai quen dice eso. Entonces, por que vos digo toda esa cuestión? Saber máis ou menos o custo de produción do millo, podemos chegar a saberlo nas granxas. Sempre e cando temos unha valoración do millo que recollemos. Entón, análisis para materia seca, ben feito, porque pinchar no sitio onde está aberto non chega. Análisis como é debido de materia seca, por unha banda,
E despois unha estimación o máis real posible da cantidad que hai. Ben pesada directa, ben cubicase dos xilos. E claro, ali entramos no de sempre, cubicase dos xilos, metes eso en internet e empezan a aparecerte, e eu que o meto en francés tamén, empeza en francés, en inglés e en castelán, empezan a aparecerte datos, en galego tamén algún, e fórmulas de todo tipo. Bueno, pues máis ou menos utilizamos unha cousa que nos pareza e xa está, vale? Entonces, millo máis ou menos, pero erva, si a erva que sementamos e recollemos ese mesmo ano, pues vale, pero pradeira de longa duración, ni siquiera de longa duración, pradeira de 4 anos. E se decidiches meterle a 3, todo o cal que botaches, bueno, o cal a semente, como a repartes? Entre 3 ou entre 4? E os primeiros anos, ese custo como se reparte? Entre 3 ou entre 4? Porque se dura 4 anos, habría que repartirlo en 4 ou en 3. Como repartes isto? O cal. Temos a falsa tendencia de decir, boto millo, boto cal. E metemos o cal ao millo. Mentira cochina. O cal é pa terra. Entonces habría que repartir esa cal entre erva e millo. E como facemos? Que criterio? Función dos anos que dura a terra, que dura a erva, que non sei que non sei cuál. Complicado. E máis cousas. Ti utilizas maquinaria para eso. E como metemos os custos de maquinaria? O ideal chachipiruri chiripinguai é todas as parcelas, sabemos estrictamente o que se lle fai, o tempo que se colle tal apeiro do tractor se va a tal parcela, o tempo que gastamos para facer tal traballo, e volvemos a medir o consumo de gasoil que houve aí, porque non é igual meter unha fresadora que meter un arado en consumo de gasoil. Entonces, isto que os andaluces o faigan porque teñen pois explotacións de 5 ou 10 mil hectáreas que viven das subvencións de Europa, que o faigan un pouco, pois sí, pero nós é un traballo moi complicado de facer. Cando nos facemos, ademais, a erva, como faz? Eu teño unha granxa que está en Rengrati, entonces ali facemos unha xestión donde nos piden que tipo de rotación. Entonces lle teño que meter pradeira de longa duración donde facemos un corte de erva seca. Pradeira donde facemos un corte de xilo e un corte de erva seca. Pradeiras donde facemos un corte de xilo e un segundo corte de xilo. Pradeiras donde facemos un primeiro corte de xilo, un segundo corte de xilo e un terceiro corte de erva seca. E a todos eles teñolle que meter o itinerario técnico e cifrar isto en números. É unha locura completa. É unha locura completa. Entón, cal é o custo de produción de erva que non seña erva anual detrás de millo? Jodidísimo o temos. Pero claro, curiosamente, esa erva eu teño clarísimo que é moitísimo máis barata que a erva anual. Entón, non vayamos a simplificar, que eso é unha cousa importante, esas cousas que salen en xestión que dicen que a erva é máis cara que o millo. Mentira cochina. Non é verdad. O que pasa é que a erva anual detrás de millo é máis cara que o millo, pode ser. Pero unha erva que meto en unha pradeira que me dura 3 anos, aínda quero verlo, e quero ver eses datos con datos. En ese caso, ¿no? A xente que diga eso, quero ver os datos de verdade e que me diga como calcularon, porque eu cos datos da xente en un centro experimental, sí, poder facerlo, pero en unha gandería que este moi ben, pois con 4 persoas traballando, 5 máis, que teñen tempo de dedicarse a eso, xente contratada para eso, pois mira, sí se pode, o mellor se pode facer, e aínda sí, porque realmente tes que mirar cantos pases de tractor, e resulta que en algunhas parcelas de xilo pasaches 2 veces o rastrillo e en outras unha. Entonces, terías que sumar todo eso nos costes. E para acabar de rizar o rizo, todas as reparacións, como as meto? A reparación do tractor. Claro, se sé estrictamente as horas de tractor que foron para a erva e as horas de tractor que foron para o millo, pois podo facer unha proporción. Pero para eso, a gandeira ten que apuntar as horas de tractor que vai para cada cultivo. A ver que non fai. Que se pode facer con 5 obreiros, sitios onde hai un obreiro dedicado á maquinaria nada máis, pois pode apuntar caderno, puf, e faigo un registro desto, ¿no? Pero non é o caso habitual neste país de aquí que temos, ¿no? Entonces é moi difícil. Como faigo eu? Faigo unha proporcionalidade en superficie.
y no es correcto, ya os sé, no es correcto. Pero usamos un tal. ¿Vale? Entonces, custos de forraxes propias, eu saco un custo de forraxe por hectárea y por litro. Por materia seca en millo sí que o damos sacao, y por materia seca en herba dou sacado tamén un custo. Por materia seca en herba dou sacado un custo do ano. Entonces, claro, es una aproximación porque esa pradeira de longa duración, pues si as sementas este ano, vai contar este ano. O que non dou sacado es isto correcto coa xente de pastoreo. A xente de pastoreo xa, claro, metes os custos, o cal, o abono, nos que abonan, vai para a herba, pero o mellor esa herba non se segou e non sei que se comeu. Non sei. Entonces, ali non sabemos os kilos de materia seca. ¿Vale? Bien. Tema de millo. Deixen aquí a frase desta persona, non sei se o ledes ou vos lo leo. ¿Leese ben? Vale, pues si queredes, realmente esa persona plantea a cuestión da proporción entre millo e hierba, ¿no? Perdón, dime. Mándanme unha mensaxe para que os pregunte se isto que estás a dicir non é o mismo que a compra de gado, se non habría que meter os gastos todos nun ano. Os gastos todos nun ano? Os gastos, non entendo moi ben, meter os gastos de forraxe. Se meteros todos nun ano, vale? Sí, bueno, finalmente é o que faigo, é dicir, os gastos de sementes eu meto todos os anos, pero se queres comparar custos de produción forraxeira, custos de kilo por, o sea, euros por kilo de materia seca. Ao final é o dato que utilizaríamos para facer a ración, para facer un cálculo de xestión de ración. Euros por kilo ou por tonelada de materia seca, ¿no? Imagínate unha gandería que decide tiña millo ballico todos os anos e un ano decide vou cambiar e meto millo pradeira de longa duración. Claro, todo o coste da pradeira de longa duración, que ademais mete unha semente boa, toda esa semente a meto neste ano e o ano vai fatal, pero non saco conclusión sobre nada. Entonces, fatalmente se mete ese gasto no ano. Nos pasa, por exemplo, coa xente que pon novas terras a producir. Un ano vas levantar pois 2 hectáreas de monte ou 3, tes un gasto brutal. Pero realmente ese gasto é máis un investimento, hai que repartirlo, pero en canto tempo repartes non sabes. Entonces, ali temos aproximacións que temos que facer, é dicir, collamos a opción estratégica metodolóxica que collamos, vai ir con erro. Entonces, despois, cada un que decida que tipo de erro asume, sabes? E que despois, cando analice, pois o analice en consecuencia. É dicir, pero me dá moita fortaleza, porque eu me cabreo con eso, ¿no? Con decir, es que o millo é máis caro, é máis barato que a herba. É que me cabreo un montón con esa afirmación, porque é moi negativa, desde o meu punto de vista, é moi negativa para as ganderías, para a rendibilidade das ganderías. Entonces, con esa afirmación eu non podo ter conclusión e non podo chegar a esa conclusión de decir o millo é mellor que a herba. En cuanto a proporción, para fixarvos unha idea, para facervos unha idea, cando levas un grupo despois de varios anos, mirábamos eso, o dato que collo eu é proporción da superficie que está metida a millo, 40%, 30%, tal. Un indicador como outro. Nos dimos de conta de que máis ou menos os custos de alimentación máis controlados iban dentro da franxa que estaba por debaixo do, vamos a decir, 30%. ¿Vale? Entonces, repito, tendencia e máis ou menos, que conste en acta. Tendencia é máis ou menos. O que non significa que teño no grupo xente que está ou tiven acceso a xestións de xente que está co 100% a millo e custo de alimentación espectacular. Genial, funcionando estupendamente ben. ¿Vale? Pero digamos a tendencia dentro das ganderías coas que traballei hasta a data en torno ao 30%. Se vos fixades ben, 30% que significa?
significa millo en rotación con pradeira de longa duración de 3 anos ou 4 anos. Cando vou a levantar a pradeira, porque a pradeira deixa de producir, vale? Cando a levanto, meto millo e aproveito ese cultivo, vale? Esa é un pouco a idea. Pero eso non deixa de ser un dato extremadamente subjetivo, vale? E quero que vos conste a nata. Depende de cada granja. Como vas a ver? Pues mira, metes máis millo un ano, metes menos millo e ves como evolucionas. Normalmente metes menos millo e vas mellor. Si non vos destes de conta, a mí non me gusta o millo. Pero bueno, xa despois hai un apartado se temos tempo tamén para falar, vale? Bien, hubo unha pregunta así sobre o intervalo parto-parto, se utilizaba as multíparas ou as dúas cousas. A verdade é que se vos digo a verdade, nin o sei. Collo o dato intervalo parto-parto do resumo de control leiteiro, que debe ser de todas as vacas, e non fago diferencia. É un indicador para ter unha idea. Máis que outra cosa, sirve un pouquiño frente a unha pregunta, porque, claro, hai un indicador en xestión que é litros por vaca e ano, que é moi distinto do indicador do control leiteiro, vale? De feito, normalmente en xestión temos menos, vale? Pero a que se debe eso? É dicir, as vacas en xestión producen menos que as vacas reales. A que se debe? Se pode deber a dúas cousas. Ou ben, que todas as vacas producen menos, porque contamos leite vendido nomás, e que o control leiteiro ten un erro, ou comparando entre granxas porque baixa, ou ben se pode deber a que temos moitas colas de lactación. Control leiteiro, 305 días, xa acabou. Pero a vaca sigue producindo. Entón, litros por vaca de control leiteiro está moi ben, pero se esa vaca me vai parir unha vez cada 2 anos, igual non é rentable. E en xestión o detectamos, porque litros por vaca baixan. Entonces, é perfectamente posible ter vacas que en control leiteiro te van a dar unha media de 9.500 litros e en xestión están en 8.000. ¿Por qué están en 8.000 en xestión? Porque tes un montón de colas de lactación. E a nós nos interesa producir leite. Entonces, como se pode aumentar en xestión os litros por vaca? De dúas maneiras. Cambiando ración, facendo, bueno, todo o que faga falta para que as vacas de forma individual produzan máis, ou resolvendo intervalo parto-parto, traballando sobre a reproducción. Vale? Por eso teño ese indicador de aquí, por eso da igual que señan primíparas ou multíparas. Imagino que ali sí que despois o veterinario de reproducción pues pode atender moito máis esa cuestión de ver un pouco onde está o problema de reproducción. Vale? Bien, e agora nos metemos nos custos fixos. Fixades, eu teño en teoría hasta 7:30. Que podo seguir un pouco máis para diante. Se queredes facer un descansiño de 5 minutitos, facémolo. Se non, se mantedes atención, seguimos. O que me digades. A favor de seguir? Vale, entonces seguimos. Vale, beberei un pouco máis de cando é mes. Bien. Eu me enrollo hasta as 10 se fai falta, ben sabes. Bueno, ben sabes. Algún xa o sabe. Ben. Unha persona que me dice, entendo que os custos fixos non dependen da produción, no que se influye a produción en diluir eses custos por litro, en función da cantidade producida. Xapó, correcto. Entendeu perfectamente o tema. Custos fixos, cando hai. Ollo, tamén temos eso cos ingresos. Ten a súa cousa. Ingresos, ingresades por leite, por litro, pero tamén ingresades por subvencións. A maioría das subvencións non están calculadas por litro de leite, están calculadas por hectárea ou por vaca, vale? Co cual, cando faigamos máis litros, os ingresos van a baixar, vale? Que é unha cosa que nos pasa frecuentemente cando me dicen, no, é que os ecolóxicos ganan un montón en subvención. Digo, claro, teñen moi poucos litros, entonces as subvencións por litro de leite pesan moito máis que o resto.
non se debe únicamente ao feito de que cobran unha prima por ecolóxico. Tamén é porque fan menos litros. Vale? Pasa o mesmo cos becerros, non? Faz máis litros, pero claro, a vaca sigue dando un becerro. Entonces o becerro, en vez de venderlo y dividirlo entre 8.000 litros o entre 7.000 litros, o divides entre 12, co cual por litro de leite te dá ese becerro menos cartos. Vale? Por que non comprar en leasing a tempo de duración de maquinaria que en riba desgrava máis? Pequeno matiz. O ideal, para min, nas decisións de préstamo, debería ser vida útil. Compras unha cuadra. Ti dis, esta cuadra me vai a servir 20 anos. Pide un préstamo a 20 anos. Ui, la que dixo. Pero sí. É o máis interesante para ti. Para o banco tamén. Vale. Vale. Pero é o que menos te vai doer. Eu, non sei se me credes, odio os bancos. Que quede claro, os bancos non son a miña taza de té, ni moito menos. Pero en este caso, cando temos marxen, é mellor préstamos de máis longa duración. Que un tractor se amortice, que o préstamo dun tractor se amortice en 5 anos, dun tractor novo, que se amortice en 5 anos, para min é unha barbaridade. Claro, outra cosa que os bancos te ofrezan outra cosa, porque frecuentemente eu te meto un préstamo a 5 a 7 anos, se o queres ben, e se non o queres ben tamén. Vale? Pero eu tiraría a préstamos moito máis largos. Porque que facedes se non? Vos apretades o cinto durante unos anos e despois, wow, jauja, non? Eso realmente é o que significa cando facedes un préstamo a moi corto prazo. Claro, con un pequeno problema, que eso o vimos nos vídeos, ¿no? Pero reinsisto un pouco en eso. Con un pequeno problema. Si tedes moita marxe de maniobra, pues mira, non pasa nada. Si tedes beneficios e tal, pero si estades un pouco na corda frouxa, o mellor eses 2.000 euros que hai que devolver ao mes ou ese 1.000 euros que hai que devolver ao mes é o que significa que hai que pechar. E ao mellor, si tiveras que devolver nada máis que 500, pues sigues e o devolverás. Más despaciño, pero devolverás. Entonces, ao tempo de duración da maquinaria. Claro, canto dura a maquinaria? Eso xa é máis relativo. É máis relativo. En leasing, perfecto. Es decir, a mí me da igual como se compre. Leasing, préstamo, como seña, ¿no? Leasing en vacas. Teño tempo, 5 minutitos. Leasing en vacas, como non amortizamos nós no meu sistema, non amortizo as vacas, pois leasing en vacas considero realmente como unha compra de vacas, faigo unha trampa, compramos as vacas e as compro con un préstamo que é o leasing. Vale? Non é, desde o punto de vista contable ou económico de facultade, non é correcto, pero respecto do sistema que temos, pois é o máis axeitado, me parecía. Subvencións de capital van no fluxo de caixa, sí, pero efectivamente aquí hai unha cosa que expliquei mal. Eu o que tento facer agora é preguntar a xente cando hai un plan de millora, porque subvencións de capital é eso, non? Incorporación, plan de millora, algún que outro ten un plan líder ou algunhas cosas destas, pero bueno, é menos frecuente. Pregunto que subvención se concedeu e amortizo a subvención. Da mesma maneira que amortiza a subvención da mesma maneira que o ben. É dicir, un tractor con subvención, amortizo o tractor, amortizo a subvención do tractor. Vale? Pero tamén eso ás veces pois tropezo cos gandeiros e gandeiras, porque teñen o plan de mellora, veu de 20.000 euros e pa que foi? Pois, e claro, a maiores se mete unha factura falsa de 5.000 euros que xa non sabes ni o que é, bueno, bregar con vos ás veces é un pouco complicado. Por eso está ben a formación que decías, ¿no? Facervos partícipe das dificultades que temos para que vos entendades mellor como meter os datos. Vale? E entre ambos facemos unha cosa mellor. Bien. E agora metémonos no tema dos investimentos. A verdade é que me chama poderosamente a atención, pero non me tiña que chamar a atención, en que unas poucas das reflexións e das intervencións que houbo, das que tivemos aquí hoxe tamén,
Parece ser que a xestión se dedica a mirar os investimentos. E é o de que menos fallo no traballo de xestión. De feito, é unha putada. Porque me atopo con que a xente fixo os investimentos antes de que o faláramos. Vale? Temos unha fixación aínda, dende o meu punto de vista, moito en investimentos. Vos que estades aquí, o mellor non, os cursos de incorporación que dou, sempre ao final da aula se meten os 7, 8 rapaces novos de 17 anos ou 20 anos e o único que vale é a maquinaria, o tractor, canto máis grande mellor, e isto é o que vale, e muxir vacas nada, maquinaria, tractores, ¿no? Eso é un problemísimo. Eso é un problemísimo. Pensamos moito en investimentos e hai que pensar moito en outras cousas, para mí, que en investimentos. Estamos moi, dende o meu punto de vista, moi sobreequipados. Moi sobreequipados. Despois, bueno, lóxicamente hai situacións e situacións. Dentro das decisións, por exemplo, de investimento, unha é a liberdade de facer forraxes de boa calidade. Entonces dices, eu para facer forraxes de boa calidade necesito poderlos segar cando a mí me dá gana e non quero depender de unha empresa de servizos. Entonces, hai unha parte de decisión que non é económica. É unha decisión estratégica de organización do traballo que un programa de xestión non te pode decir. Si comparas, porque o mellor comparando custos, pois será máis interesante alquilar. Ollo, hai que ver en eso todos os riscos. É dicir, que o día que se te escaralla a ti a segadora, vete a buscar unha que te viña a servir. Que te dirán, bueno, ti conmigo non traballas. 2, esa máquina, cando se te escaralla a ti xusto no momento que tes que facer a obra, pois a ver se xa arreglan en 2 días ou se van dar preferencia aos 4 ou 5 apeiros da cooperativa que move muitísimo máis volumen que a ti. Entonces tamén hai pros e contra en esta historia, ¿no? Entonces, o da maquinaria creo que temos tendencia a ir a moito máis do que necesitamos. En edificios pode ser que tamén. Te deixo poquinho, vale? Dime. A mí, como se nota que non se gustou a mí, as máquinas tampouco. Vale. Entón, eu máis que a maquinaria para eu facelo cando. Eu parece máis adelante, porque cando falamos de investimento, eu creo que ten que terse moito conta a amortización. Amortiza, por exemplo, o tema da maquinaria. Eu entendo que con obras. Entón, como é posible que donde hai unha explotación que hai moitos casos 3 tratores, pero resulta que a persoa para andar con esos tratores solo é unha. Non ten sentido. Por eso sobreequipados. Sí. En xestión, ti dis que se mide en hora, pode ser, é dicir, se ti fas tes unha granxa que te permite dedicar tempo a eso, estudias por separado toda a maquinaria. Entonces, estudias por separado as horas que gasta cada material e comparalo con as horas, metes as horas de material, o custo de investimento do material, as reparacións, incluso as reparacións podes meter especificamente asignadas a cada material, que é o que fan, por exemplo, en Mandiños, ¿no? Que facían isto, cada máquina pues tiña os seus custos, etc. ¿no? Podes facer ese estudo e compararlo de forma moi ben con pues alquiler dese material. Ollo, no sitio onde o hai, porque tamén temos ganderías. E o mellor vos estades neste caso donde queiras ou non queiras, é que ao teu lado non hai ninguén que te viña a traballar porque non estás en unha zona de leite ou por H ou por B, ¿no? Entón, eso hai que verlo tamén. Pero nós a nivel de verlo en litro de leite, como imos verlo? Facemos unha cosa que está mal, que amortizamos todo o grupo igual. É dicir, toda a maquinaria se amortiza en 10 anos, que é unha gilipollez. Porque un tractor novo de 80, 90 mil euros os que seña vaiche durar máis de 10 anos. Pero por que faigo eso? É un criterio único. Entonces, todos están con eso e miro a amortización por litro de leite. E digo ya a xente, pero vamos a ver, cabeza cartón. Si a media
me gasta por litro de leite un 50 de amortización de material. E ti gastas 3,15. Ti estás moito máis equipado cos demais. Sé consciente de que tes un material moito máis gordo. Que despois cada un faiga o que lle dá gana. Eso xa despois é decisión de cada un, pero a nivel de coste moito máis. Por que digo que non é correcto? Porque claro, ese material que tes ti pues vai durar máis de 10 anos. Entonces, si fas unha xestión para ti solo, como sería o caso de Diego, por exemplo, aconsello que él decida meter a amortización que queira, pensando, eu calculo que este ben me vai a durar tanto tempo, 15 anos, pues 15, 5, pues 5, 10, que queira. Pero claro, non me permite en ese caso comparar co resto. Ou a comparación é máis complicada, ¿vale? Bien, aquí que é o que nos dicen a xente sobre isto? Nos falan de valor residual. Teñen razón. É dicir, ti pensas que ese material podelo vender. Entonces sempre hai que deixar un valor residual. Ollo, eu meto o valor residual 0. No noso grupo de xestión amortizamos en 10 anos e en 10 anos ese ben vale 0. Que realmente é o mesmo que decir que este ben vale 10.000. Porque es un número que decides ti meterlo. É dicir, a nivel real, que metas 5.000, 10.000 ou o que seña, é unha decisión túa, ou 10% do valor do ben, que é o que se adoita a facer, deixas unha última cuota ali como valor residual. O sea, a este é igual. O que si faigo é pensar un pouco e decir, ti vas vender ese ben. Eso que é? É unha actividade do leite ou é especulación? E eu decidín que eso era especulación. Entonces, si ti queres ser comprador e vendedor de maquinaria, porque temos xente no grupo que fai eso, é dicir, que compra unha maquinaria, cando compra a maquinaria, compra o último modelo. O último, o máis mellor que hai. De aquí a 10 anos vendeu. Ou a 5 anos ou a 6, vendeu. ¿Vale? Pensando sacar beneficio, de feito saca beneficio desa venta. Pero eso non é producir leite. A mí, como manexo da gandería de leite, non me dá información. Entonces, si non me dá información, mellor que eu quite ese efecto. Entonces, que faigo? Pois cando vende, meto en caixa, pero non entra en xestión. E tes unha plusvalía. É dicir, se o ben o vendiches cando estaba amortizado, estaba valor 0, vendiches por 5.000, tes 5.000 de o que chamo ingreso extra. Entra no fluxo de caixa. É dicir, en usos e recursos, na táboa de financiamento vai aparecer eses cartos. Pero na xestión de estudar costes de produción non está. ¿Vale? Imaginades que vendes, faz unha superoperación e vendes un tractor de, yo que sei, véndelo por 50.000. Claro, se o meto como ingreso, joder, este ano, estupendo, tes un montón de ingresos, pero me quita leer o resto que está pasando na cuadra, ¿no? Entonces, esa é a decisión. Dime. Pero si lugar cando adquiriche, si que metiches as cotas de amortización. Sí, e? Entón, estamos organizando un ingreso que decidimos que fora así, perdón, un gasto, para non contar de contabilizar un ingreso. Sí. Es unha decisión. É dicir, é unha decisión porque eu entendo que me oculta cosas. Da mesma maneira, para mí é parecido a unha corta de eucaliptos. É dicir, tes unha terra que potencialmente podía servir para millo incluso, ¿no? Podía servir para millo, para erva, pero ates hai eucaliptos. Cando fas a corta, metes eso como ingreso. A mí, que información me dá eso? Axúdame a mellorar a miña técnica e a mellorar os meus costes de produción e a mellorar os meus rendimento na cuadra? Non me axuda para nada. Si fago xestión en leite. Outra cousa é que me dedique a facer xestión de explotación agraria. Entonces ali cantamos de outra maneira. Pero se faigo xestión de explotación agraria, teño que separar os eucaliptos por un lado, a maquinaria por outro lado, os cultivos por outro lado, as pitas se vendo ovos da casa e os porcos se vendo porcos. Incluso as pensións dos vellos, se me apura. Dime. Pero si ese ingreso... Quita, se escoita mellor. Perdón, si el ingreso de la venta del eucalipto lo invierte en algún beneficio para la producción de leche... Es financiación, es tesorería, non é xestión. Pero si puede... Sí. Se vai a notar, repito, na táboa de financiamento vai aparecer un apartado que poño o balanzo do extraordinario. Entonces, es un recurso, sí que o conto como recurso.
pero non o utilizo para analizar como produzo leite. Eso non me dá información. Pensades un pouco, a maneira de expresarlo de outra maneira. A xestión pode ser entendida como produce ese litro de leite, como produce eso, que beneficios teño dese litro de leite. Saber que vendín unha máquina porque a comprei moi cara e a vendín a un tío que se deixou engañar e me pagou un montón por ela, a mí non me axuda. Pode axudarme a decir, como é o caso, pois é un moi bon especulador, vale, bien, pero non comparo. É dicir, para ti, por exemplo, si unha granxa quere traballar sola, facer a xestión, tipo Diego, ¿no? Facer a xestión pois por si solo, sin comparar, pois veña, vale, perfecto. É un pouco o mesmo tipo, tamén podía facer o mesmo, e de feito mo plantexei, con xente que se dedica a vender recría. Moita. É outro taller. Entonces, se eu meto como produzo, pois, claro, eu digo a xente, é que tes un coste de reproducción un coste de produción de recría, macho, que un coste de alimentación de recría que te pasas. Se sí, pero vendo. Bueno, aínda teño unha maneira de verlo, porque miro co gando vendible, de mirar se é rentable ou non. Pero realmente a túa produción, a túa actividade, o mellor non é vender leite, é vender leite e recría. Entonces, habería que mirar outro taller. É un pouco eso que hai que decir aquí, ¿vale? Vale, entonces, bueno, valor residual, esas dúas preguntas iban por ese lado. ¿Cómo saber si es rendible comprar maquinaria? Pues o primeiro es si hai esa mesma maquinaria dispoñível ou unha que poda facer ese traballo dispoñível na nosa zona, sabemos o coste que ten esa máquina, temos que comparar co coste que ten a nosa. Entonces, ali facemos un estudio parcial donde imos meter as horas que traballamos con esa máquina, hai que saberlo. As reparacións que metemos a esa máquina, hai que saberlo. O coste da máquina xa o sabemos. O gasoil que gasta esa máquina, etcétera, etcétera, etcétera. E por eso as horas. Metes as horas a maquinaria e máis ao teu traballo. E entonces comparas. E xa o sabes. Claro, te obliga a ter un traballo anterior, que es decir, ahora mesmo que estou facendo, e despois é unha proxección. Porque si comparas, depende, ¿no? Pero podes compararlo coa persoa que cho fai, ahora mesmo, pues ten unha máquina deste tamaño, quero a mesma, ahora mesmo me pago eso, ti sabes a velocidade a que traballa, o mellor podeslle preguntar algo de mantemento, a ver canto, e faz unha proyección. Sempre vai a ser unha estimación que faz ti sobre o que te vai a basar, ¿no? Bueno, o que facía toda a xente que comprou carro mezclador en común, ou as cumas e tal, ¿no? Pues máis ou menos, imos ter tanto de reparación por ano e tal, faz varios escenarios e ves se é máis rentable ou non, ¿vale? Esta é unha posibilidade que ten a súa complicación porque precisamente, como ben diste, hai que mirar as horas de traballo. O problema de moitas veces de comparar un debate que tiñamos moito cando estaba en Irmandiños era, claro, é máis rentable, eles decían, ¿no? É máis barato a maquinaria en común da cooperativa fronte ao traballo que faz ti. No debate ese non vou entrar, pero se eu quero comparar eso, tería efectivamente que saber as horas que gasta o personal na casa facendo este traballo, ¿no? E, por desgracia, pues moitas veces a xente non o sabe, as horas que gasta facendo ese traballo. Tes que ter un rexistro. Desto tamén igual teño un apartadillo posterior para falar deso, ¿vale? Hai outro método, eu utilizo outro método para ver se é rentable a maquinaria. Decido amortización en 10 anos. O ben que quero mercar valeme 10.000. Significa que me vai a supor un incremento de coste na cuadra de 1.000. Reflexión, aumento o coste en 1.000, me debe permitir ese coste de 1.000 ou ben facer 1.000 euros máis en litros, é dicir, marxe neta de litros, beneficio a cada litro, o sea, 1.000 dividido polo beneficio a cada litro, e así sabedes de canto ten que ser o aumento de produción, ou ben teño que aforrar o equivalente a 1.000 se non quero facer máis litros, 1.000 dividido por los litros que faigo,
y teño que esa máquina debe permitir aforrar en coste de producción tantos céntimos, que é unha fórmula máis rápida, para mí. Menos exacta, pero máis real. Vale, non sei se me expliquei, igual foi un pouco rápido con eso. Repito ou quedou claro? Quedou ben, vale. Dime. Pero dentro deses 10 anos, non só que pagues ti a maquinaria, sino que, evidentemente, que sorte si non tes que repararte nada. Porque eso tamén... Vale. Eso tamén, e despois outra. Tes razón, teña que correxilo con eso, sí? E despois outra das cousas. Sí. Neses 10 anos, evidentemente, como vai todo na vida, pois, o mellor a máquina está bastante ben amortizada, porque lle din bastantes horas de traballo, ser relativamente bo, non ten moito gasto e tal, pero en 10 anos esa máquina mellor está obsoleta. Sí, eso é moi importante, que esa máquina é obsoleta. Cal é o concepto de amortización? Se pode, o concepto de vida útil. Hai quen mete vida útil en función do tempo que me dura o ben. É dicir, un tractor, vida útil, 20 anos. E hai outra xente que dice a obsolescencia tecnolóxica. E ao mellor a un tractor metelle, 5 anos non, pero metelle 10. Por qué? Porque dicen 10 anos este tractor está máis que caducado. Por exemplo, eu faigo na empresa ca ferramenta informática. En teoría, a ferramenta informática, amortización contable e tal, 5 anos. Eu meto 3. Por que meto 3? Entendo que aos 3 anos o meu material xa está máis que caducado, teño que coller outro. Entonces calculo en costes que en 3 anos debe desaparecer. Despois faigolle caso ou non, xa é outro tema. Pero a idea é esa, é un ben, a decisión de amortización tamén pode ter en conta ese carácter, ¿no? De decir, eu quero estar sempre a un nivel tecnolóxico máis alto, entonces meto. De ali que, pues, ao mellor o nivel tecnolóxico de evolución de un tractor sí que en 10 anos se nota, dun arado. Entonces, o tractor poderás meterlo en un tempo de amortización técnica máis corto, ao arado, pues, un tempo máis largo, porque non está suxeito a tanta mellora tecnolóxica, ¿no? O mellor sí, o mellor non, ¿no? Eso é criterio de cada uno. ¿Vale? Bien, entonces, máis adiante tamén, se nos dá tempo, miraremos algo sobre... Sí. Bueno, lóxicamente, os que querades marchar, marchades, lóxicamente. Sí, polo lado correcto, efectivamente. A ver se nos dá tempo despois de falar un pouco dos óptimos e todo eso, non sei se me dará tempo. Entonces, en todo investimento vai a ser ese un pouco o criterio, ¿no? Me é rentable? Pois eu teño que mirar como me vai a supor un incremento de coste e como vou a asumir ese incremento de coste. A idea sendo que se faigo un investimento é para ganar como mínimo o mesmo. Que despois tamén é mentira. Porque sodes dixestes que sodes empresarios, vale, pero tamén sodes persoas. E sodes labregos, algúns de vos, outros máis, outros menos, con esa idea, ¿no? O mellor faz investimentos para ganar en calidade de vida. Típico, formigonear toda a parte de diante da cuadra. Es un gastón de Dios. Pero baixas do tractor, como me dice a xente, baixas do tractor en zapatillas. E te gusta. E é mellor eso que cando baixas do tractor que as botas faen flaf e xa te pos perdido. Vale? Gusto de cada quen, ten un coste. Económicamente falando, igual non é rentable. Non o será. Se podía, así, si queremos rizar o rizo, incluso se podía decir que sí é rentable económicamente falando, porque estás máis feliz no traballo, rindes máis. O sea, que eso xa sería ir a Japón, ¿no? Pero nos non medimos eso desta maneira. Entón, tamén nos investimentos hai que entender que hai unha parte que non é de tipo técnico-económico. Hai unha parte de decisión que é porque me peta. Impresionar o veciño, que eu podo criticarlo porque son o técnico de xestión, impresionar na aldea é un criterio antieconómico moitas veces, vale? Pero te xistes máis cómodo cos veciños, joder, e tes todo o dereito do mundo a sentirte mellor por ter un tractor máis grande. Non é económico, é un investimento que non é rentable. Tío, sabes que son 2 céntimos máis en litro, pero xa está.
cada un que viva. Claro, cal é o rollo? Se eses 2 céntimos, hai palabra aquí e tri, se eses 2 céntimos en litro significan que a actividade económica pasa en números rojos. Entonces, ali sí que hai que mirarlo. Pero fora desto, ¿vale? Pero claro, unha palabra aquí. Perdón? Tamén. Tamén. Sí, sí. Correcto. Me dicen aquí que cementar diante da cuadra é porque o carro mezclador pode ir máis cómodo, ¿no? A ir e metendo menos la mana na cuadra, é unha decisión de sanidade, por que non? No, había outra palabra por aquí. Dime. No, era por lo carro. Tío, que ganas más cartos, traballas con cartos. Los cartos son moi importantes. Hai persoas que disfrutan con cartos. Sí, correcto. De comida con cartos. Sí. Eso eu teño moi en conta. Vamos a ver, falei o primeiro día da cuestión da rentabilidade, ¿no? E da cuestión do noso traballo. A xestión debe ser unha cosa que vos axude a vos a tomar decisións. Lóxicamente, se non son quen de fixar obxectivos con vos, os obxectivos sí que os tedes vos, máis ou menos claro, pero os tedes. Entonces, o que podo aportar cando analizamos é estritamente o que acabo de decir. Ti tes eso, porque eu teño xente que é así, que están con gastos, pero la hostia de disparados en maquinaria. E digo yo, pero e a mí me parece que teño que decirlo, que é máis caro, pero é máis feliz así, e entonces non me teño que meter. O mesmo tipo de decisión de debate que tivemos con Segade, por exemplo, a hora da man de obra. Hai xente que ten, no noso grupo, hai xente que ten man de obra contratada que lle supo un gasto. Pero queren traballar menos, eu que vou facer? Entonces, a nivel de xestión, digo, mira, a media está gastando de salarios pues 5 e ti gastas 12 ou máis, que algún do noso grupo está con moitos gastos de salarios. Non, pero eu quero traballar menos, vale? Ti que saibas cal é simplemente o único límite que lle meto é si eso que faz xa te quita rentabilidade, é dicir, si por 2 céntimos máis en litro de custo de maquinaria ou de maquinaria ou de cuadra ou do que seña, si eses 2 céntimos en litro comprometen o teu umbral de rendibilidade, que non falamos del. O sitio donde se decide si ganas cartos ou os perdes. Entonces, ali sí que falamos de palabras maiores. Pero eu digo a xente que faiga o que queira. Me pasa metendo outro exemplo, co stock de forraxe, non? Ti faz silo, e máis silo. Eu teño xente que está con máis dun ano de silo de adianto. E digo, decides ti. Eu prefiro ter os cartos e irme de vacacións ao Caribe. Ou a donde seña. Pero ti prefires ter o silo ali metido, pois mira, cada un que faga o que queira. A maquinaria é igual. Hai xente que vai invertir a mí en Andalucía se me daba eso, ¿no? A xente cobraba subvencións e inmediatamente o fillo tiña un Audi. Vale? Pois invirtes no que queiras. Prefires un tractor, pois un tractor. Eso e a comodidade de traballo. É dicir, eso é así. A xestión non debes meterse nese terreno. Simplemente decirlo. Decir que eso é máis caro, vale? Non sei se me expliquei. Home, pinchei vos, non? Porque son así, pero bueno, despois racionalizamos un pouco o debate eso, que señades a xestión é para que señades conscientes o máximo posible e da maneira máis obxectiva posible do que estades facendo. Vale? Bien. Sigo entón. Man de obra familiar. É unha partida importante a ter en conta, unha idea de custo que representa co paso do tempo, etc. Si, a man de obra é un problemón. Entonces, eu repito unha cosa que facemos nós no meu traballo. Eu teño 2 indicadores ou 2 series de indicadores. Unha, a maioría do traballo faigo sin contar a man de obra familiar, e outra parte si contando un sueldo familiar metido. Entonces, cal é o fundamento desto? Es que 55 anos sin titulación ninguna, toda a túa vida traballaches en cuadra, onde vas? Oxe, onde vas? De obreiro de outra cuadra, e eso é duro, ou te vas ao paro? Home, habrás que
Me explico, ¿no? Entonces, realmente non tes outra alternativa. Co cual, si ti sacas a fin de ano 100 euros de sueldo mes, te compensa. Si me apuras, si sacas un céntimo mes, te compensa. Entonces, non meto sueldo. Porque calquera sueldo que saques, te compensa. Otra cosa que estemos en negativo. Pero si no estamos en negativo, no me interesa meter o sueldo. Eso primero. Dos, hai unha serie de xente, e o falamos, que lle dá igual as horas que votan. Menos na xente máis moza, pero hai unha serie de xente que realmente socialmente está mellor valorado traballar como un burro un montón de horas seguidas. Entonces, si no teu sitio donde estás para quedar ben cos veciños tes que traballar moito ou dá a impresión de traballar moito, dache igual o sueldo que tes, porque seguirás traballando moito. Entonces, na xestión nos dá igual. Por eso non meto os soldos, non me interesa. Que soldo hai que meter se a queremos meter? Eu, de momento, estamos metendo o sueldo de 1.100. É un pouco incorrecto 1.100 mes en 12 pagas. É o que metemos cando facemos os cálculos. É un pouco incorrecto. O dato correcto que hai que meter é a contía que deberíades pagar, o que dice esta frase de aquí, do que deberíades pagar para unha persona para que faiga o vosso traballo. De feito, eu me acordo dunha visita que fixéramos a unha granxa e eles calculaban así. É dizer, o umbral de rendimento da miña granxa é que poda pagar coa granxa, que a granxa manteña unha persona para reemplazarme, co sueldo que ten que cobrar esa persoa en todas esas condicións. É dicir, ollo, que non é un obreiro tampouco, é dicir, é unha persona que ten a responsabilidade, é un capataz ou como se chame, non? É dicir que é un pouco máis de sueldo. Entonces, sí que podemos meter eso como sueldo familiar, vale? Se mete eso como sueldo familiar. Aseguro vos que en esas condicións na Galiza, e non só na Galiza, metendo ese soldo que habería que pagar para un traballo correspondente tal igual, un 10%, un 20%, un 30% das granxas teñen que pechar con ese criterio. Eles non van a pechar porque non teñen outro sitio onde ir. Entonces, aínda que non ganen o que correspondería ao valor do seu traballo no mercado laboral, non van a topar. Entonces, siguen con eso. Por eso faigo isto o tema do traballo. E logo, despois, o tema do rexistro de horas, no que quería parar. Nos facemos, e eu creo que para a xente moza, para as novas xeracións, sí que vai a ser para vos, vai a ser cada vez máis importante. Vos necesitades fins de semanas, necesitades vacacións, porque é unha sociedade distinta na que vos criastes. Entonces hai que contar e hai que traballar con eso. E unha parte do traballo de xestión eu entendo que debe ir orientado hacia eso, ¿no? É dicir, realmente cantas horas traballo? Debo traballar tanto? Podo traballar menos? E entramos outra vez en para que sirve a xestión. Eu teño xente, o mellor, a cuadra como tal, no seu conxunto, non é espectacular, ni gana moitos cartos, pero a cantidade de traballo baixísima, e unha xente que gana, pois vos lo comentaba, 24 ou 25 euros hora de traballo. 25 euros hora, A ver, un comercial que gana por hora de traballo. O digo un comercial, ou vos como enxeñeiros, non sei como está os que salen de aquí, non sei cal é o sueldo por hora de traballo, non? Entonces, bueno, pues eso hai que mirarlo. Pero para mirar eso hai que mirar horas de traballo. Se o queredes mirar, mirades nas aplicacións. En iPhone non o sei. Eu uso unha que se chama... xa non sei ni como se chama. Bueno, é un rexistro donde apuntas as horas que fas. Apuntas as horas diarias, claro, cando tes varios obradoiros, pois apuntas a cada obradoiro. Tempo para recría, tempo para maquinaria, tempo para facer papeles, tempo para facer isto. E hai aplicacións no móvil, é moi práctico. Antes se facían partes de traballo, tamén se pode facer partes de traballo en papel, un cadernillo que tiñas por aí. Eu creo que poquinho a pouco nos temos que meter en esta cuestión. E a xente máis moza eu creo que tería menos reparo e máis fácil de xogar con eso. Vale? Bueno, máis... bueno, vamos a ver, son as 27. Bueno, eso era simplemente un detalle máis para un par de cosiñas que se fararon aquí antes de deixarvos máis palabras.
A respecto de diferenciar ben o que son os máximos do que son os óptimos, vale? Eu creo que por que esta xestión poquinho a pouco, porque queremos traballar en óptimos, non en máximos, e me explico. Para explicarme, teño esa primeira curva que nos explica a lei de rendimentos decrecentes. Que nos dice esta lei? Que cando producimos, para producir un pouco máis, nos vai costando, sobre todo ao final, nos vai costando cada vez máis. ¿Vale? A lei de rendimentos decrecentes, isto, por exemplo, nos dice o rendimento dun cultivo, que é esta curva en encarnado, en función da dosis ou coste, de abonado. ¿Vale? Está moi ben ter un millo que nos rinde la hostia, pero a que prezo? Es interesante ter ese millo tan caro? Igual é interesante ter un millo que produza menos por hectárea, pero sale máis barato. E iso determinamos facendo aquí unha derivada, e cando a pendiente empeza a ir mal é onde nos paramos. Entonces, teríamos un máximo técnico, é dicir, a dosis de abonado super genial para ter o rendimento máis alto, pero económicamente falando é máis interesante gastar menos abonos, ter un pouco menos de coste, ¿no? Esto que vos digo aquí, metémoslo en litros por vaca. Es carayudo, que foi unha parte de inicio de comentario que tivemos outro día, ¿no? Debemos ir a vacas de 12.000 litros, a vacas de 13, de 15, de 16, de 20, eu non sei xa onde nos paramos. Bueno, cada vez vai sendo máis caro facer eses litros. Entón, igual interesa non facer eso, sino quedarnos en niveles de litros inferiores. Non hai que pensar que solo hai que facerlo así. E eso se debe a lei de rendimentos decrecentes, ¿vale? E despois hai outra cuestión, que a nos interesa producir sempre e cando, bueno, eso non mirade, xa o falo, sempre e cando o noso coste marginal, é dicir, o coste para facer un pouco máis de litros, seña inferior a que o prezo. É dicir, que tiñamos rendimento. Bueno, pues en determinados casos non estamos facendo eso. Subimos 1.000 litros por vaca e resulta que eses 1.000 litros por vaca non compensan o prezo. Estamos perdendo. A cuadra fai 150.000 litros máis e termina perdendo cartos. ¿Vale? Entonces, eso son cosas sobre hai que traballar un pouco despacito, sobre todo pensando en investimentos e pensando na cosa a longo prazo, ¿no? Estivemos hasta ahora moi metidos en dous conceptos. Uno, canto máis grande, máis ganas, que non é certo. Es un concepto económico, pero ten un problema. E aquí ímolo meter aquí. Si temos aquí o prezo de venta do noso produto, vale? E aquí temos o coste de producir cada unidade, vale? A seguinte. Donde nos temos que parar? Aquí, vale? É dicir que esa sendo a cantidade que facemos, vale? Si faigo máis cantidade, realmente me costa máis do que ingreso. Entonces teño que parar aquí, vale? Cal é o problema? Que isto que nas curvas económicas, nas facultades, é así, na realidade non é así. Por qué? Porque isto é cantidade, vale? Entonces, podo facer 300.000 litros, non sei que, vale? Vou facer 100.000 máis. Pero yo, para facer 100.000 máis, teño que meter vacas. E para meter vacas, teño que meter cubículos. Entonces, que falla esta curva? En vez de facer isto, o que falle
esto e agora teño que meter máis volumen, co cual, plaf, sube o meu coste de produción unha barbaridade do litro seguinte. Por qué? Porque tiven que facer unha ampliación de cuadra. ¿Vale? Como sube unha barbaridade, volvo a esta curva de atrás, pero vedes que pasa? Menos litros. Entonces, este investimento, a diferencia de litros que temos aquí, por exemplo, son 100.000 litros. ¿Vale? O investimento está previsto para 200.000 litros. Non me interesa ese investimento. Por qué? Se faigo máis de 100.000 vou perder. ¿Vale? Entonces, os investimentos, hai que ter moito cuidado con eso. E eso, como se calcula? Non temos ni idea, porque estás antes de facer o investimento. Entonces, non sabes esa cuadra realmente como vai ser. O único que podes ter es unha intelequia que te fas ti, un invento con ese investimento a ver por onde vou. ¿Vale? De ali que, unha vez máis, tirando pedras contra o meu tellado, a xestión como tal non é quen de decirvos se este investimento está ben ou está mal. Porque para tomar esa decisión temos que alimentarlo de un montón de cousas que son ideas vosas sobre o que vai pasar. ¿Vale? Ao mellor metes 10 vacas máis, faz o investimento de 10 vacas, pero non faz crecer a cuadra. Tes o investimento de 10 vacas que te aumentan o coste de produción marginal, pero como non metes máis plazas, saturas a cuadra e ao final faz menos litros, ou faz os mesmos litros, co cual a túa estimación se foi a tomar por viento. ¿Vale? Entonces, esto, moi rápido e con aproximacións e erros que vos conto aquí, é para que tiñades en conta que decisións de investimentos, moitas delas dependen do que imaginades que vai pasar. A xestión non é quen de darvos, por lo menos para mí, non é quen de darvos unha resposta fidedigna de vai pasar eso. Ahora, unha vez que me dís, eu creo que esto e aquelo, entonces xa facemos unha simulación e o podemos ver. Pero todas esas 5 ou 10 cousas que dixestes son as que hai que meter, ¿vale? Bueno, paso sobre esto. E paso, bueno, simplemente un detalle, falando do millo, ¿no? Esta reflexión que me plantexa unha persoa é interesante, ¿no? Respecto de millo en este caso, ¿no? Hai unha serie de cousas que non metemos na xestión técnico-económica. Por qué? Porque é unha xestión de economía clásica, vamos a decirlo así, ¿vale? A economía clásica que fai, pois o que temos hoxe. É dicir, cambio climático, degradación de recursos, contaminación, etcétera, etcétera, etcétera. E nas cuadras pasa igual. A meter todos os anos millo no mesmo sitio, con laboreo, con abonos químicos e con produtos químicos, e de vos cargar a vosa terra. De feito, se ve. É dicir, cando chove, o que cae é capital que perdedes. O as cunetas marrois, cando chove, para sementar, despois de sementar erva, despois de sementar o millo, é pérdida de capital productivo voso. Non é vacas que matades, pero é pérdida de capital. O sueldo baixa, ¿vale? E o suelo, para facer un centímetro de suelo, 50 anos, 100 anos. Manexando ben, ¿vale? Entonces, esto nos non o contamos. Non o contamos. E ali, de ali ese tipo de reflexións tamén, ¿no? Temos que contar, a parte de decisións de tipo meramente económico, hai outras que son que van máis alá desta cuestión e hai que pensarlas tamén. Eu estou moi en contra do cada vez máis, ¿no? Un pouco en contra do millo. Se fose con laboreo directo, xa menos, o sea, laboreo directo do moderno, é dicir, non do vello que era con herbicida e asgalla e todo isto, sino con sementeira directa como é debido. Ao mellor non tanto, pero eso de labrar a terra e de meter as químicas como estamos facendo, nos imos cargar o noso método de produción a medio prazo. Vale? Bueno, era unha reflexión, perdón. Máis comentarios, son as menos 20, aínda quedou 5 minutos ou 10, os que faiga falta, se non vos matei xa.
con todo cuanto dixen, pero bueno, se hai alguna reflexión que queredes facer, xa está desmatado, sei que vos pegastes un follón de moito cuidado. Bueno, pues nada, moitísimas grazas a todos, todas, por asistir, e que vos vaya moi ben cas vosas ganderías. Ata outra.